Boas tardes a todos. Iniciamos a sesión plenaria este día cos seguintes puntos do orden do día. Dentro da parte resolutiva, aprobación das actas das sesións anteriores de datas 10 de novembro de 2017, 14 de novembro de 2017, 22 de novembro de 2017 e 1 de decembro de 2017. Algún tema que engadir? Non? Vale, entón damos ir por favor. O seguinte punto é o expediente número 1430/2017, que é a adhesión á Central de Contratación de Entidades Locais da Federación Española de Municipios e Provincias, FEMP. Asunto dictaminado favorablemente pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais, cuxa parte dispositiva é a seguinte: adherirse á Central de Contratación da FEM a fin de poder contratar as obras, servizos e suministros que oferte de conformidade ás condicións e prezos que se fixen nos correspondentes contratos ou acordos marco que se subscriban entre dita central e as empresas adxudicatarias dos mesmos. Segundo, axustarse ao establecido no regulamento de funcionamento da Central de Contratación da FEM, en concreto nas cláusulas referentes ao ámbito de aplicación, funcionamento, dereitos e obrigas das entidades locais. Terceiro, remitir o presente acordo á Federación Española de Municipios e Provincias aos efectos oportunos. Ángel, tes a palabra? Sí, como ben dio o secretario, temos a intención de adherirnos á Central de Contratación da FEM, pois iso, a fin de poder contratar as obras, servicios e suministros que se ofertes desta plataforma. Podo ler literalmente o que pon a FEM na súa página web. Una de las principales ventajas es la simplificación en la búsqueda de proveedores de bienes, suministros o servicios. El proceso de contratación es además de rápido y jurídicamente correcto, transparente y eficiente. Unha cousa importante, pois as entidades locales, como non, que opten por la central de contratación pueden tener la seguridad de que todo el procedimiento se encuentra ajustado a la normativa vigente, incluso adaptado a la legislación en materia de contratación electrónica. Por poñer algún exemplo, un dos suministros importantes sería o da electricidade de alta ou baixa tensión, por poñer algún exemplo. En principio son todo ventaxas, nada máis. Gracias, Ángel. Manuel? Ana? Isabel? Sí. Vou adiantar o meu voto, eu voto a favor. Espero que con esta medida promovida pola FEM empece a facer caso de todas as suxerencias que lle di a intervención desde os seus informes e así evitaremos retrasos tanto na realización dos pliegos de contratación de suministros. Creo recordar que todavía está o de material de oficina pendente desde o 5 de agosto desde o 2015 e entonces desta forma pois vais a axilixar bastante dita contratación. Ben, moitas gracias. Carlos? Sí, eu simplemente teño unha pequena dúbida, non para que me resolvan, teño unha pequena dúbida que vai motivar a miña abstención. Por coñecemento de outras administracións que non vou nomear agora, non? Imaginade, por exemplo, o tema da electricidade. Efectivamente é imposible obtela máis barata que o contrato que poida xestionar a FEM, pero hai outros servicios, por exemplo o gasoil, que claro, digo por coñecemento de outras entidades que xa todos coñedes cales son, pois que para forrar medio céntimo ou a veces ningún, pois por exemplo o gasoil pois a mellor vai vir de Santiago, cando podemos ter aquí beneficiar a proveedores máis locais, non? Entón, como teño unhas dúbidas, pois voume abster. Nada máis. Ben, gracias. Rafa? Queres comentar alguna cousa? Está todo claro, non? Ben, pasamos logo a votación. Que podería de contestar ao señor Legarreta, se... Non, vale. Pasamos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Seguinte punto, expediente número 1320/2017, que a modificación dos representantes municipais no Consello de Dirección do Proxecto Xeoparque do Ortega.
Dictame favorable pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais, sendo a parte dispositiva seguinte: deixarse en efecto o acordo plenario de 14 de novembro de 2017 sobre nomeamento de representantes do Concello de Ortigueira no Consello de Dirección do Convenio polo que se establecen as bases de cooperación entre a Deputación Provincial da Coruña e os concellos de Cariño, Cedeira, Cerdido, Moeche, Ortigueira, San Sadurniño e Valdoviño para regular o proxecto xo Parque do Ortegal. Segundo, nomear como representantes do Concello de Ortigueira no Consello de Dirección deste proxecto de xo Parque do Ortegal ao señor alcalde, don Juan Vicente Penagaz Muras, e ao portavoz do Grupo Mixto, don Carlos Emilio Rodríguez Legarreta. Terceiro, emitir certificación do presente acordo á Deputación Provincial aos efectos oportunos. Ben, e Ángel Tesabolar. Foi unha proposta entre todos e nada máis, simplemente levar a votación. Sí, correcto. E Manuel, e Ana, Isabel. Estamos perfectamente de acordo que foi o que faltaba para dar o formato legal ao seu parque. Vale, gracias. E Carlos? Nada, simplemente díxose outro día, na sesión do outro día, que alguén me propuxo a min, e desde logo non teño ningún problema en aceptar a proposta, porque creo na posibilidade que nos pode brindar acadar que isto sexa que este territorio sexa en xeoparque. Entón, pois, todo o que poida aportar ou colaborar, pois non teño ningún problema. Vale, gracias, Carlos. E Rafa? Bien, vamos a pasar a votación. Votos a favor deste punto? Votos en contra? Abstencións? Siguiente punto, punto número 4, expediente número 1345/2017, Plano Único de Concellos Post-Plus 2018. Ángel Tesabolar. Como todos os anos, recibimos parte do investimento da Diputación no noso Concello. En este caso, facéndonos eco das demandas dos veciños, sobre todo 6 puntos fundamentais, que sería o mantenimento das pistas, alumeado público, actuacións na residencia de anciáns, saneamentos en Cuíña e na zona do Peado, despois pago a proveedores e amortización de deuda. Manter en bo estado de conservación as infraestructuras da rede viaria municipal, dotándoas dun pavimento que facilite o acceso principalmente ao núcleo de poboación. Neste caso serían como sobre 205.208 euros, que as actuacións serían en regeneración de pistas en pista de Chaelo en San Claudio, pista de Cotón en Devesos, Canavás en Sendra, pista de Río Maior en Sendra, pista de Barral Cáncer da Con en Cuíña, pista do Rego Luama, pista do Viaduto en Mera de Riba, pista de Portas en Devesos. Despois tamén, en canto ao alumeado público, quédame aglomerado en Quente, que sería en Espasante, pista de Gandareiro e pista do Rego dos Sapos en Inzo. Despois alumeado público, pois unha cantidad de 141.629 euros, dotar de servizo ao maior número de núcleos da poboación ao mesmo tempo que permita mellorar a súa eficiencia enerxética, co conseguinte aforro económico e reducción de contaminación medioambiental. Sería pos núcleos de Fontela, Ferreiros ou Fabeiro, Tapa e Navallo no Concello de Ortigueira. Despois, dotar a residencia de anciáns de espazos exteriores adecuados e condicións de seguridade necesarias que permitan o seu disfrute tanto polos residentes e visitantes. Faránse unha serie de actuacións por importe de 84.159 euros, unha serie de desbroces, despois garaxe, cerrajerías de taller, cerramentos exteriores, revestimentos e impermeabilizacións. Despois, importante tamén o pago a proveedores e gasto corriente. Será unha cantidad máis ou menos sobre 470.000 euros, e non menos importante, que é o pago da deuda, sobre 406.818 euros. Un pouco vai ser o que vayamos a facer neste 2018 con este plan. Ben, e gracias, Ángel. E Manuel? Sí. Pois, ao meu punto de vista, creo que este é o post máis pobre que temos en moitos anos, con moi pouca previsión, con poucos proxectos,
O único positivo que saco é o pago a proveedores, como dixo ben agora mismo Ángel, o gasto correntes, o gasto para amortizar deuda. No tema do alumbrado público, estou totalmente de acordo, hai que ir mellorándose pouco a pouco no que se poida. É unha pena no de Fontela e Pereiras non aumentalo na zona do Picón, e si xa quedaba aquela zona toda lista, pero bueno, espero que se poida ampliar máis adiante. Na residencia de ancianos estou totalmente de acordo, todo o que sea mellorar a calidade de vida da xente maior, pero pareceme unha cantidad excesiva por pouca obra que se vai facer, porque é un portalón, o que dixo Ángel, é un cierre de malla, un videoporteiro, unhos bancos, unhas papeleiras, unhos árboles, está ben, pero bueno, me parece bastante excesivo, pero bueno, todo o que sea para a calidade de vida da xente maior, estou totalmente de acordo. No tema das pistas, non me vou meter no tema de que se lle fan falta ou non, porque a maioría fanlle falta. O que sí que non estou de acordo é que a pista do viaduto, que precisamente é de Mera, cando eu son de Mera, ainda que falo na miña contra, pero creo que falo polo ben de todos, pareceme, non sei, non vexo ben que se gasten 21.217 euros nunha pista para mañala de Zahorra. Cando é unha pista que pasan moi poucos coches, vai pola beira do río, vai simplemente para montes e para fincas. Sinceramente pareceme tirar os cartos nesta pista, pero bueno, ainda moito peor a de Portas, porque vai a capilla de Portas e son 44.239. Estamos na mesma, é unha pista de Zahorra que cando pase un ano estamos sin pista. Eu entendo perfectamente que hai que amañar os baches, pero eu penso que ahora que temos unha pala nova, xa temos dúas palas, eu penso que se pode aproveitar e amañar con cos servicios municipales, porque a mí isto pareceme tirar os cartos. Pero bueno, xa opinarán os veciños. E xa para rematar, o que me parece xa repanocha é o aglomerado en Quente. Aquí eu penso que rematou o alcalde, porque mira, aquí gastouse a friolera de 74.369 euros, vaise gastar en 1.400 metros de aglomerado en Quente. A de Espasante pareceme correcto, porque mira, é unha zona turística, pasan bastantes coches e é verdad que está ben. Pero a das Neves, a do Rego dos Sapos, gastarse 37.565 euros nunha pista que nin ten salida, eu non sei como que van pensar os demais veciños, porque hai xente que ten a pista que vai a súa casa que nin se anda, e usted vai gastar nunha pista sola de 700 metros que nin salida ten 37.500 euros. A mí pareceme ben que lle faiga a pista, que faiga un asfaltado, que lle gaste 8.000 euros, que é o que vale esa pista, e o resto gasten nos demais veciños, porque realmente non entendo. Outro día na comisión informativa díxonos que a súa, o sea, que usted quere aglomeralos en Quente porque ten maior de vida útil, pero, e que van ir arreglándoos pouco a pouco a medida que vayan podendo. Usted non se dá cuenta que temos máis de 500 kilómetros de pistas no concello e quédome corto. Eu non sei que pensan os veciños, pero mire, voulle decir, teño aquí unha señora que, non sei se acorda vostede, que é Maruja da Cernaga. Non sei se acorda vostede que foi que a señorita Isabel Rego a súa casa, que o chamou un día, e resulta que a pobre señora que é maior, o problema que tiña medo porque non podía dar os paseos por dentro da casa, porque tiña medo caer nos furados que tiña na pista. Non sei se acorda. Notas que nos acordamos, a contestación foi moi sencilla, non se preocupe que a pista voulla fazer. Pois a día de hoxe, van 2 anos, a pista sigue sin facer, señor alcalde. O que pasa é que non sei que tal se parecer a esta señora que gaste usted 37.000 nunha pista e a dela sin facer. E os veciños de do Yermo, os veciños de Céltigos, no caso hai un furado que hai unha filtración de agua por debaixo que leva unha chapa ali posta durante 2 anos. Señor alcalde, penso que ten que mirar un pouco máis, mirar un pouco máis o carto de todos, porque isto é de todos, non é só de vostede. Non ten nada que decir, gracias. Gracias. Ana? Sí. Bueno, eu vou falar igual que o meu compañeiro Manuel, porque
chamounos para unha reunión para aprobar o POS. Desde logo, non vou votar en contra porque quero que os cartos se queden aquí en Ortigueira, sea donde sea. Ahora, de cantas sugerencias nosotros fixemos, aquí non vai ninguna. Nin siquiera unha sola pista, que é o normal cando hai que negociar algo, que se meta algo do que os outros grupos municipales queiren para que lle voten a favor, pero aquí non vai nada. Pero bueno, a pista de Portas e a pista do viaducto, que me parece que as hai que arreglar cando se poida. Creo que en Céltigos, desde o alto do Faro hasta o escolar, faille moita falta eses cartos e ese aglomerado en quente. Supoño que pasa por ali, porque creo que xa lle dixen 2, 3 ou 4 veces. É necesario, ali viven veciños, é moi necesario arreglar esa pista. A verdade é que ao mellor eu, como non sei mirar moi ben, pois na vin e vai. Pero creo que non, dinlle unhas cuantas voltas e creo que non. E a pista de Céltigos é necesaria porque hai ali veciños vivindo. Despois ofrecimos en campaña a un veciño en Loiba que non ten acceso á súa casa facerlo. Bueno, supoño que vais a acabar os 4 anos de legislatura e o veciño vais a quedar como estaba, o peor, supoño. E gústame moito o da residencia de ancianos, como non. Digo como a Manuel, todo o que sea mellorar para os nosos ancianos, estou totalmente de acordo, sobre todo porque temos unha población moi maior. Pero outra cousa que ofrecimos é mirar do que os nosos ancianos se poidan quedar en Ortigueira. Pregunto se se mirará algún día. E o alumado público, sinto dicilo, pero non hai nada novo. Vais a aproveitar os proxectos do anterior goberno. Non levamos nada, absolutamente nada, feito polos socialistas. Non hai nada novo. O sea, que non, porque se antes non nos gustaba o que facía o Partido Popular, non sei como agora van todos os alumados que xa tiñamos. Vamos a ver, supoño que para o ano que ven ten que pedir proxectos novos. Non vamos sacar algún máis que tuvera Rafa no queixón. Sintindo moito naquele momento, seguramente facerían moita falta, pero en moitos sitios xa non hai nin veciños. Entón, creo que hai que actualizar e que ten que usted sacar algún proxecto novo, socialista, como debe ser. Porque, aínda que agora non adscrita, non sei que, sigo pensando que son socialista e que vou apoiar cando leve algo con xeito e algo do que ofrecimos. Porque a verdad que máis pobre imposible. Non vou votar en contra, aínda que era o que a mí me pidió o corazón, votar en contra. Pero non quero que estes cartos se vayan. Non quero, quero que se queden aquí. Ahora, isto é unha argallada. Por dicir así, como se lle di aos cativos, está usted facendo unha argallada. Ben, As obras, xa que se empezou a falar todo pelas obras, estou totalmente de acordo co señor Novo. Este POS sí que é certo que pasará a historia pola pouca previsión a hora de facer as distintas actuacións que vostedes propoñen, e eu definiría como POS de improvisación. Na reunión que nosotros tivemos con vostedes, sí que, como dixo a miña compañeira, a señora Fujón, sí que lle propuñemos algunhas actuacións que parece ser que nunha se escoitou. Nosotros, cando vostede nos votou do grupo municipal, dixemos que íbamos a intentar que vostede cumplira co proxecto, co programa electoral, que eu teño aquí, que todas as veces o traigo. Como visto que unha das cousas que vostede poñía era a creación dun comité vecinal en cada parroquia co fin de tramitar coa maior agilidade posibles demandas. Pois moi ben, señor Benabad, como vostede non foi capaz de falar cas distintas asociacións de veciños, ben é certo que nosotros empezamos a facela. Debido a que nosotros temos outros traballos e outras ocupacións, non tuvemos tempo para falar con todas, pero con algunhas sí. E todas nos transmiten as mesmas necesidades. Veñen para aquí, vides para aquí cando fan falta os votos, prometestedes moitas cousas e non as cumplimos. Iso que teria que escoitar vostede, escoitámoslo nosotros. Entonces, sí que había unhas actuacións. Eu centrareime en 2 parroquias, pero, por exemplo, as pistas de Céltigos que nombrou a miña compañeira, as pistas que máis teñen, que
según, tamén, ademais, según a memoria do plan, vostede di que manter o bo estado de conservación e infraestructuras de rede viaria municipal dotándoas dun pavimento que facilite o acceso principalmente aos núcleos de población. Agora, usted dígame, se ten máis núcleos de población as Neves, sentindo moito polas Neves, ou Loiva, Couzadoiro, Céltigos, penso que ten que haber un criterio á hora de seleccionar que actuación se van ter nas pistas, porque, por exemplo, en Céltigos, a que vai de Pumares a Céltigos, a pista de Mazorgán que vai polo medio das casas, a pista que vai desde o escolar do Viso hasta o Rosario en Loiva, todas esas son actuacións. Usted, simplemente, con acudir aos representantes parroquiales, que lle poña usted como lle queira, pero son asociacións de veciños, podería darse conta das necesidades que fai. Continuo, porque despois voume centrar en dúas parroquias que me parece que teñen un trato como discriminatorio. Non sei, xa non sei se é discriminatorio, se é que nos ten un pouco de tirria porque inclúe a miña parroquia, ou é porque hai dous concelleiros que formamos parte desa parroquia, que un é Loiva e outro é Couzadoiro. A xente que vivimos en Loiva e os que viven en Couzadoiro, aparte de contribuir aos ingresos do Concello co pago dos nosos impuestos, o Concello tamén recibe os ingresos dos montes comunales. Eu pediríalle non un trato de favor, pero sí que se recorde daquele acordo plenario que nunca chegou a facerse efectivo no que no ano 1981, que eu non recordo evidentemente, pero despois sí de falar del, no que o 95% dos ingresos xenerados no propio monte se tiñan que invertir na parroquia, e o 5% serían po Concello. Sí que houve unha vez, e quero recordar, porque en Loiva sí que se fixo parte deses ingresos obtidos no monte, cando era alcalde o señor Varela, non creo recordar, creo que non estaba eu na directiva da Asociación de Veciños, pero sí que se fixeron algunhas actuacións en Loiva. E ahora mismo, ben é certo, hai unha deuda histórica que eu penso que tamén tería que eses ingresos ter un pouco de cariño, digámoslo así, con esas dúas parroquias que é Couzadoiro a máis Loiva. Ademais, Couzadoiro ten unha serie tamén de deficiencias que son as pistas, non teñen auga de traída, os seus maiores e pistas sobre todo, e centro mena de Cernada tamén, que, como recordará, fomos no 2015, vostede máis eu, era por un tema de servicios sociales, non era un tema de pista, pero considero que era unha señora de 101 anos e tamén, ao mellor, era máis conveniente facer outro tipo de actuacións. En Loiva, concretamente, aparte de que, como todos sabemos, como están as pistas, e o máis que nada, porque as vexo, hai unhos baches, socavós, non sei o que se lle pode dicir, na maioría de todas elas. Pero a min unha cousa que tamén me preocupa é, debido á afluencia de tanta xente no Banco de Loiva, tampouco non hai ninguna actuación de eses accesos. Sei que se vai aumentar a cartera de Diputación, pero non teño máis conocimiento de ninguna outra actuación. En Loiva era moi necesario facer un proxecto de casarea de caravanas e darlle a legalidade que lle corresponde. Iso é un tema que vostede tiña que saber. Tiña que haber moitos máis proxectos. Todos os anos sabemos que o POS ven máis ou menos que as mesmas cantidades, 1.285.000, 1.315.000, ten que haber unha previsión. Hoxe tiña que estar vostede xa traballando o POS do ano 2019. Porque se non pasou de sempre. Estamos a día 15, apura, corre, veña, sube o proxecto, ai non, que falta un pouco, non, sube outro, sempre estamos así. E con referencia a Loiva e Couzadoiro, que non é que eu tiña un trato, para min todas as parroquias son o mismo, pero eu sí que noto que de todo o POS en Couzadoiro non vai absolutamente nada,
e en Loiva só vai un alumbrado que vai desde Fontela aos Tos Ferreiros. Perdóname dicirlle, pero é patético. Agora paso á reducción da débeda. Quero facerlle unha pregunta á señora interventora, se me pode contestar. No, continúe. Bueno, pero que se... Bueno, según vexo aquí, amortizas os 406.000 euros do préstamo de pago a proveedores. Esa cantidad solo vai para o pago a proveedores. Doy la palabra al señor interventor. Sí, la previsión es lo que pone en la documentación que tenéis ahí, vale. el préstamo de pago a proveedores. Vale. Sí. Entonces, se eu non entendo, todavía sigue vigente o préstamo que había co Sabadell para a piscina? Esos préstamos se pidieron con cargo al post del año 2017 para su amortización. Total, da piscina quedaría cancelado totalmente ese préstamo. Pues, Pregunto. hablo de memoria, tendría que consultarlo para decírtelo con certeza. E digo eu, non sería mellor cancelar todos os préstamos e deixar o máis grande do pago a proveedores? Creo que contesto, eu creo que xa é así exactamente. Como que sea así? Todos os préstamos pequenos se quedan cancelados e solamente quedará o préstamo grande. Claro, pero é que aquí según ven, entonces vai Pero podemos solicitar a información porque pode solicitar a información por escrito. Claro. E se che deixa. Claro, porque é que se non entendo, porque aquí parece ser que vai, según a amortización que me consta a min, vai no pago de proveedores todo íntegro os 406 e eu non teño constancia de que se cancelara o da piscina, pero bueno. E podes pedir información, pero a intención é cancelar todos os préstamos. E vai me dar el tempo en forma ou... Isabel, continúe, por favor. Non, o meu voto vai ser a abstención. Abstúveme cando formaba parte do grupo municipal porque, según se puideron ver os informes, non cumplían ca sostenibilidade financiera, non estaban nin asesorados polos técnicos, co cual, agora que non formo parte do seu grupo de goberno, evidentemente, vou máis ter. Mire, recórdolle que son inversións por veciños. Sí. Carlos, tes a palabra. Vou empezar con unha frase célebre dun célebre alcalde que tivemos por aquí que decía que poñer un punto de luz non é de esquerda nin de dereita, que o pos ou que non o pos, do verbo poñer, agora que estamos falando do pos, non? Entón, a miña reflexión, xa nun meeting, creo que foi no 2011, decía, o asunto non é se o pos ou non o pos, o asunto é porque o pos, a quen o pos, porque o pos nun sitio e porque non o pos noutro sitio. Despois escoitei a unha das, a Ana, decir que, non sei se se acorda, señor alcalde, cando ofrecimos en campaña. O problema que temos é que en campaña ofreceron, tamén vostedes, seguramente máis do que se podía facer. Bueno, é posible que gracias a eses ofrecimentos excesivos pois tamén gañaran as eleccións, porque a xente, por desgraza, está acostumada a orientar o seu voto en función dos ofrecementos. Eu, na nosa campaña, lembrolles que non ofrecín nada a nivel persoal, así nos foi tamén, non? Poderán dicir. Nosotros o que ofrecíamos era planificación. Pois é o que lles pido, suscribindo algunhas das cousas que dixeron os compañeiros de oposición que interviron ata agora, pois suscribindo algunhas desas cousas, é o que lles pido é que collen un mapa do Concello, agora que temos un novo concelleiro de obras, que un mapa con todas as pistas é que tomen decisións xa plurianuais, no sentido de decir que pistas teñen máis tráfico, estas variables, non as variables de tráfico, número de veciños, o estado actual, estrategias turísticas, como poden ser no caso do famoso Banco de Loiva, que está sendo atacado polo fuciño do porco, non? Ainda que eu penso que entre todos nos beneficiamos, tanto das infraestructuras que están
no noso concello como as que hai nos veciños, ao final todos vamos a ir gañando, pero o que lles pido é que planifiquen, porque eu agora podría falar, pois díxome un veciño que en Senra fai falta alumeado, alcantarillado, seguramente son tantas as necesidades que poderíamos botar aquí 2 horas pedindo cousas. Como os que teñen a obriga de ter coñecemento máis directo de todas as infraestructuras son vostedes, pois eu en principio vou a confiar no que están a facer, pero pedirlles que analicen as cousas a varios anos para evitar estas discusións que van sair en todos os plenos, e saber, ter toda esa confianza de que se está traballando de xeito planificado e non polos ofrecementos que se poideran facer nas diferentes campañas. Nada máis. Ben, moitas gracias, Carlos. Rafa, ten a palabra, e quen é o portavoz? Rafa, dalle a palabra a Nino. Sí. Só falta, Vamos a ver, saben que levo unha temporada nos plenos, tamén quero que saben por qué. Sí. Entonces tampouco non é que este empapado en todo isto, pero pola experiencia direi que nós vamos a este. Eu creo que con o tempo que levan gobernando agora está na realidade do Concello. Acaba de dicir Garreta que podemos pedir o que sea, pero hai que adaptar só o que hai. A pista de Portas, e non quero repetir porque xa se falou aquí, estaríamos falando dos problemas do Concello hasta mañá pola mañá, porque hai para falar. Hai para falar que o goberno PP, que o goberno PSOE ou que veña un partido non sei... O Bloque, por exemplo. Calquera, o Bloque. O Bloque ou un que non tiña número, que tiña un número só. A pura realidade é que, cando gobernábamos, eu dixen, cando se tomaba a determinación de que algunha pista non se podía regenerar de asfalto. É costosísimo manter en asfalto, e non digo nada, que xo lle dixen ao señor alcalde, o de aglomerado en Quente. O aglomerado en Quente xa lle dixen que en San Adrián creo que está no PAS de 2015, que está sin adjudicar, non sei se me tuvo en conta o que dixe, se non, pero en pistas anchas pode pasar, de que teñen esa circulación e tal, pero senón vai romper todo. Ou despois a pista do viaduto, totalmente de acordo con Novo. Esa pista, con unha tarde con favor, uns baches, limpiar as cunetas, que é fundamental, agora un pouco, e non meter tantos cartos. Nós, xa naquele entonces, xa con Varela non calaban que querían asfaltar, e nosotros negámonos porque non foi correcto, pero non esa, senón moitas máis. Pois tamén se olvidaron da capelada. Está metida, non? Está metida, perdón. E con respecto aos alumeados públicos, parece que o difícil caso aos técnicos din que colleron os nosos proxectos. Os proxectos son proxectos. Non están feitos os proxectos. Bueno, pero os sitios onde vai había uns proxectos aí. Vostede dixo que tiña usted esa documentación cando dixo que... Proxectos non había un listado. Bueno, un listado de... Había proxectos con cantidad de diñeiro asignado. Proxecto feito non? Sí, o que pasa que non sei, bueno, pero a cantidad que costaba. Un listado que a cantidad, sí. Bueno, tamén no PAS 2015 vai o alumbrado de Mera, que xa dixo no pleno, me quero repetir, que lle facía moita falta da ponte. Os outros, perdona que lle diga, pero non facía falta. Neste no que se está aprobando agora, ratificaron e van meter o alumbrado onde hai combis, que pareceme correcto o que xa o dixen aquí, o sea que estou me repetindo, pero dixen tamén un día que as células gratis eran caras. Iso non é culpa de usted, é culpa de que era o sistema que había, pero a tormenta desbarata todo. Eu pensei, doulles a razón, que en Loiba podíase facer moito máis. Todo iso estaba visto por nós, pero habrá que adaptarse ao que hai. E supoño que o señor alcalde pensará continuar.
Pero o normal público sí que estou de acordo que sustituir os combis é moi importante porque se aforra diñeiro. Non quería falar da chapa do casón, porque parece que falar da... teño a 50 metros da casa, e sinto tan todos os días, pero bueno, penso que vai sendo moita hora de facelo, Bueno, do aglomerado xa falei, e non me vou estender máis. Aproveitar que no último pleno parece que hai alguén que eu estou un pouco fora de tono e pido disculpas, non polo que dixen, sino como o dixen. Non deixei de vir aos plenos por ese problema, que quede claro. Acepto as disculpas. Ángel. Comentaba Ana tamén o tema da pista de Loiva. Nese caso non temos a titularidade municipal, vamos, é unha pista privada, non vamos poder actuar nela. Dos alumnados, bueno, xa contestou... Refírese a pista do quinto. Sí. A pista do quinto mirouse para metela ahora, sabemos a necesidade, e non temos a titularidade dos terrenos, hai que conseguir eses pasos e despois facemos así. Igual que outra que hai en Loiva, no entorno da casa de onde está a granxa de Pernas. Tanto esa zona de onde está Pernas, todo ese recinto como a do quinto, tiñan o mesmo problema, pero a intención era metela. Perdón, señor alcalde, olvidei a de Portas. A de Portas, baixo a miña humilde opinión, a única solución que ten é ensanchala para que teña cunetas de lado a lado. E no proxecto vai. Porque esa pista vaise no terreno, para lá á izquierda, vaise xa se foi en varios sitios, e a auga xa sabemos o que pasa con ela. A mellor creo que necesita máis tajeas, pero, claro, ensanchar é o problema da titularidade dos terrenos. Hai que ir a xunto ao paisano a pedir as firmas, e diso sei un pouco. Bueno, a pista, no caso da pista de Portas, facemos un inciso, Ángel, doche continuas ahora. No tema da pista de Portas é unha demanda de todas as persoas que van tanto no mes de marzo como en setembro. É unha pista larga, por iso ten o coste que ten, pero aparte deso ten partes de ensanchamento, ten cunetas, ten tajeas, e ten a zona de onde está o rego, ten unha zona de 100 metros que ten que ir nun pavimento de tipo hormigón ou algo así, porque a pendiente que ten non pararía o material. Vais a escoller un material de ferro rabón e vais a fazer unha pista dunha vez ben feita. Digo porque cada ano, sea por unha fecha ou por outra, estamos metendo cantidades grandes, digo cantidades grandes, ou mellor 3.000, 4.000 euros en zahorra cada vez que hai a romería a Portas. Non podemos estar todos os anos gastando esas cantidades de cartos. Facémola dunha vez e xa está. Queríamos facer tamén a zona do aparcamento, pero estamos nas mismas. Ese terreno non é público. Se os veciños nos ten ese terreno na zona do aparcamento, na parte baixa da capilla, que esa é a intención é poñer o santuario en valor, por eso estamos facendo todo o que estamos facendo. Se nos ten o terreno desa zona, pois xa facemos o aparcamento como se necesita. Igual que na entrada, onde ahora mesmo se está facendo a festa, onde poñen a carpa e todo eso, pois é o mismo. Os veciños comentaronme que eles que estaban dispostos a ceder ese terreno para que se fixera ben esa zona. Estamos dando resposta ao que nos hemos dito. Sí, señor alcalde, perdone, pero vamos a ver, para aprobar meter dinheiro nunha pista, a Diputación exige que o Ayuntamiento disponga de titular o terreno. Pero xa está, xa vai. Todo o que se vai facer agora, temos a disponibilidade do terreno que é noso. O que falta por facer, teñen que cedelo e con outros fondos separar. E con respecto á regeneración das pistas, perdone que incida no tema, usted non está de acordo con nós de que non vamos ser capaces de manter tanto asfalto? Sí, vamos. Non é culpa súa de tanto que fixemos tanto asfalto, é culpa nosa. Pero eu penso que non vamos poder. Bueno, pero en ese momento eran as necesidades que había, as corporacións anteriores a nosotros, a toda a corporación decidían esos temas, facían por o ben dos veciños e está ben, agora hai que ir cambiando esas cousas. Plantexamos o tema dos aglomerados porque duran máis tempo os aglomerados que os asfaltados, e a todo o mundo lle gusta ter diante a casa unha pista de aglomerado, como se fixan sempre noutro sitio. O que sí, estou de acordo, é que pistas que van hacia lugares que agora mellor ali, por lo que sea, pois xa non viven, non facer asfaltados, e mellor facer pistas forestales con un acabado máis blando. E logo, o gasto que evitemos por un lado, aumentámoslo por onde viven, con aglomerados e obras
e obras ben feitas, pintadas e como ten que ser, dando unha calidad de vida aos veciños o mellor posible. Ángel, podes continuar, que senón... O coste da actuación no asilo, que son 84.159 euros, bueno, non é un simple porteiro, é unha malla metálica. Vamos a ver, temos... se instalará vou ler un pouco a memoria que teño aquí. Sí, continúa. Se instalará unha puerta metálica seccional industrial en el garaje existente. Dicha puerta cuenta con un equipo electromecánico de tracción al techo de apertura y cierre automático para poder acceder a la zona de contenedores y realizar los labores de retirada de basura. En el cierre perimetral se instalará una puerta cancela metálica para acceso de vehículos. Esta puerta irá dotada de un equipo electromecánico para apertura y cierre automático. Se instalará además una puerta corredera para acceso de peatones, donde la nueva rampa proyectada en la fachada norte del edificio. Después, cerramientos exteriores. Se instalarán dos tipos de cerramientos exteriores: un cerramiento mediante malla de simple torsión, otro un cerramiento de parcela mediante panel de malla electrosoldada con pliegues de refuerzo. Después, revestimientos en permeabilizaciones. Se va a aplicar un tratamiento antideslizante permanente para suelos de origen mineral, terrazo, granito. Estamos falando de personas mayores, bueno, para evitar caídas. Despois, no garaxe, bueno, se llevará a cabo a impermeabilización del muro de superficie irregular de hormigón. Se revestirán los paramentos interiores del garaje. Después, la parte superior del garaje se habilitará como una cubierta transitable completa para el uso peatonal privado, mejorando las condiciones existentes y pudiendo ser empleada como, por ejemplo, zona de descanso. Después, a la puerta de entrada principal se le va a aplicar una capa de esmalte sintético, acabado de forja mate, mediante aplicación de 2 mallas de primación anticorrosiva. La estructura con los contenedores se aislará de la intemperie mediante una cobertura de teja cerámica curva. Y después, en la cubierta transitable del garaje, para proteger de las inclemencias meteorológicas, se instalará un toldo con brazo extensible. Después, debido a la estructura existente en el garaje no es suficiente. Después, para la zona de contenedores, sea un espacio definido, ordenado y de fácil acceso, se plantea una estructura para cubrir la zona realizada con madera de pino insignia. Y después, en la puerta de entrada principal, para aumentar su seguridad, se equipará con un automatismo para la puerta, de accionamiento hidráulico, se instalará un videoportero, se instalará además un pulsador con timbre. Después, en la zona de la senda peatonal, con la finalidad de crear un entorno agradable y ameno, se colocarán bancos con respaldo de listones de madera sobre una solera de hormigón y papeleras de acero al lado de cada banco. Después, en la zona también de la senda peatonal, se instalará un tramo de 35 metros de barandilla de acero laminado. Después, bueno, actuaciones de jardinería, como es la zona en que se instala la malla simple torsión, se plantará una serie de árboles, bueno, para crear un ambiente más placentero, para crear zonas de sombra. E nada máis. Bueno, son 84.159 euros, creo que lle fai falta, vamos. Vamos a ver, no asilo, na residencia de ancianos, hai moitos anos que non se fan inversións, fixos unha obra grande, quizás non se terminara porque tiña que haberse terminado, porque o sótano quedou en bastante mal estado, quedou en suelo de terra, están os depósitos ali de agua potable, que menos mal que son depósitos impermeables, pero o estado está bastante penoso, igual que o saneamento, que se está corregindo todo, igual que o sistema de extinción de incendios, que tamén se está corregindo para conectarlo directamente desde a red principal cunha bomba por si en algún momento pasa alguna cousa. E o resto son inversións importantes na residencia de ancianos, tal como decía Manuel, todo o que podamos mirar e facer polos nosos maiores está ben feito. Son obras, son 84.000 euros, eu vexo obras en Ortigueira feitas e en outros sitios quizás por máis, 240, 230 mil euros, como é o Centro de Interpretación do Río Galeo, que me quero recordar e todo eso, que en comparación podes dicir que aquí vais a facer bastante máis. Son cerramentos, os cerramentos son caros, son soleras de hormigón, é un tratamento especial para todo o paseo que hai no xardín, e agora vais a facer unha zona de descanso na zona norte para que as persoas poidan salir ao exterior, despois vais a facer outra na zona de baixo, na zona de, digamos que do mar. Bueno, que se vai facer unha inversión a residencia de ancianos moi importante, que había moitos anos que non se facía, e que creemos que aí que sí que temos que facer bancos, papeleras, árboles, todo este tipo, e bueno, faltaríanos ainda cousa, faltaríanos pois, bueno, máis detalles que nos van pedindo, pero bueno, na seguinte actuación o faremos. Eu digo que este post está ben pensado, e ao final o direi, en un momento, Isabel, nosotros miramos as necesidades que temos, sea na residencia de ancianos, sea no colegio, e sea onde sea, facemos as cousas que a mellor voluntad posible. Claro que o Ayuntamento ten moitas pistas, claro que sí,
ten moitos kilómetros de pistas, pero polo menos as que facemos, facelas ben. Sabemos as necesidades de Loiba, sei os compromisos, non me acordo, non me dou conta de que vostede, Ana, na comisión que me fixaron unha proposta de algunha pista, pero igual está metida xa algo pos anterior, ten que comprobalo, porque creo que xa o ten metida, pero bueno. De todas formas, o que non está, estamos dispostos a recoller esas suxerencias súas para que, na medida posible, o poidamos facer. Pero a intención sempre é boa. A intención sempre é que as cousas digamos ben. Igual que cando estaba o goberno anterior, con errores ou sin errores, pero bueno, eran as súas propostas e o que se facía, ao final de todo, quen se van a beneficiar son as persoas e os veciños que viven ali. E trátase de eso. Nosotros temos que, na corporación, na medida que sea posible, intentar estar todos a unha para que isto vaya sempre adiante. Se en algún momento tedes alguna proposta, decídenola. Deciden, mira, temos estas pistas, esta e esta e esta. Cando se poidan facer, ou se pode facer un proxecto, xa o facemos. Non teño ningún problema. Que hai proxectos como os que van no fondo no plan complementario, que é o saneamento do Peago e o saneamento de Cuíña. Son saneamentos moi grandes. O mesmo de Cuíña, eu creo que andará cerca dos 500.000 euros, non? E o do Peago, pois, algo menos. E van agora tamén no plan complementario, que son proxectos encargados polo goberno anterior, por suposto, claro que sí, son proxectos encargados e proxectos pagados de necesidades que hai que facer, porque os saneamentos hai que facer. Non entendo cal é o problema de que collamos un proxecto do goberno anterior, do goberno de Rafa. Eu vexo correcto, non hai ningún problema, o proxecto está ben feito, a necesidade está aí, está pagado por eles, polo goberno anterior, e nosotros agora o metemos. Está perfectamente. Ojalá tuvera moitos máis proxectos feitos para seguir metendo proxectos, non? Trátase de esos proxectos que costan. Sabedes que o proxecto ten un porcentaxe sobre o valor, hai que pagalo. Non é dicir, bueno, pois veña, poñome aquí co meu personal a facer proxectos. O personal non só fai proxectos básicos, proxectos de pistas e iso. Cando temos un proxecto dun saneamento, da depuradora, de calquera outra cousa, pois os proxectos hai que encargalos a unha oficina técnica que teña profesionales preparados para facernos un proxecto correcto sobre as cousas, non? É dicir, que non é xa de repente que lle dicir, vamos a facer proxectos, ojalá. Eu teríades todos as estanterías con proxectos de todos os tipos, que esa é a miña idea, ter proxectos de pouco importe, proxectos de medio e proxectos de maior importe, para que cando tuveramos unha axuda de alguna administración, pudiéramos tirar del e pudiéramos presentar o tempo. Chegará algún momento que seamos nosotros ou sean outros os teñen. Pero bueno, seguro que no noso goberno, que a final de legislatura, de mandato, que quedará proxectos feitos, que veña o que veña, se xean nosotros ou sean outros, pois poderán utilizalos. Se están ben, non vexo cal é o problema. Os de iluminación, non encontramos ningún proxecto de iluminación, encontramos listados con precios e asesorámonos cos técnicos, cos electricistas, como non e iso, onde estaban as necesidades. De toda a lista de necesidades, preguntamos cales eran as máis importantes. As máis importantes deronos esas. Continuación hacia o Picón, tan pronto se pode. Bueno, despois, que non se fai nada en Pousador, que non se fai nada en Loiba, eu en Diputación promovín, encarguei un proxecto para o acceso ao Banco de Loiba na cartera de Diputación, que é un proxecto que ronda os 900.000 euros, que ten que ir a pleno 900.000 euros. É o maior proxecto que hai no Concello de Ortigueira para Loiba. Non ten ninguna parroquia. Ensanchamento, aparcamentos, bueno, un proxecto moi completo. Agora, tan pronto se pode meter a principios de ano, meterás en Diputación, pero é promovido polo goberno do Concello de Ortigueira. Non é un proxecto a proposta de Diputación ni nada. Quero dicir que non está promovida a proposta que non cargou. Vamos, que non quen iba a cargar o proxecto. O proxecto pagou na Diputación, pero a proposta nosa. Pero a proposta non miña, a proposta do goberno, e vostede estaba nese momento no goberno tamén. Quero dicir que tamén nese momento se pode, non digo sumarse ese punto con esta novela, pero formaba parte desa decisión. Igual que formamos meus compañeros agora, ou formamos a corporación. Eu non gano nada con decir isto encarguei no eu. Faise, moi ben. Área de autocaravanas está neso, tan pronto poida, tamén se fai. Pista do Quinta, de Pernas, e todo o que se pode facer na parroquia de Loiba. Na parroquia de Pouzadoiro, exactamente igual, hai 1000 necesidades. Agora estamos mirando a ver se podemos facer o mismo, pero cas beirarrúas no tramo de núcleo urbano, núcleo, bueno,
de Couzadoiro, non? A ver se podemos facer esa área de aceras a nivel da carretera con un tratamento especial e todo eso, igual que en San Claudio, igual que na subida a San Claudio. Estáse traballando para todos, para todas as parroquias. Non digo que antes non se fixera, tamén se facía, pero agora estamos traballando para todos. Tedes propostas, dicídenos, nosotros vamos desde adiante, o colegio tamén, non? Ben, Ángel, tes alguna cousa máis? Comentar ya Ana tamén que, bueno, a pista de Célticos, se non me equivoco, está no expediente 163/2017. Sí, sí, a pista de Célticos está metida. Poidese nos pasar alguna. Realmente, e o digo sinceramente, a pista de Fernada, que estuvemos ali, o verámoslo metido agora, non me dei conta de metela neste post. Non é que non a quixera meter. Se me dera conta de metela neste post, metíamosla neste post. Se non meto neste post, agora dentro de pouco tendremos outras subvencións da Xunta, meteremos a pista. Pido-vos disculpas por non haber dado conta desa pista. Non é que quede moi apartada en eso, pero por algún motivo se me olvidou. Poidolle contestar algo? Sí, sí, claro. Vale. Hai un momentiño dixo que tiñamos que comprobar se estaba incluído, que ten que comprobarlo será vostede. Non, de todos. Vale, non, vamos a ver, o grupo de goberno é vostede e usted ganou unhas eleccións, vale. Eu, se formara parte do grupo de goberno, tería reunións cas distintas asociacións para saber a demanda. As asociacións de que estou falando, usted puxose en contacto con elas, usted dixo o que necesitaban, porque o que me transmiten a mí non é iso. E eu, como agora que esteña nos non escritos, eu estoulle dicindo que me están transmitindo. Se eu formara parte do goberno, seguramente tería reunións con eles. Pero como non é, e usted levaba no grupo de goberno, o sea, no programa electoral que iba a falar cos veciños, e de feito nun pleno a señora Trevín dixo que falaban e moito en contestación a unha pregunta ao señor Girón, que falaban e moito, quero dicir que esa sensación non me están dicindo a min. E por outra banda, quero novamente que teña po próximo post do 2019, que xo estou avisando, 18. Bueno, sí, pero o seguinte é o 19, creo que estou no correcto. Sería o último da súa legislatura, en principio, non? Pois que teña un pouco de cariño a esas parroquias que sí que teñen núcleo de población e non están metidas nos post ni no 2015, ni no 16, ni no 17, ni no 18. Entonces, que teña un pouquiño dun trato de cariño hacia esas... Bueno, concluímos. Alguna cosa que matar? É referentable. Se me está contestando referente a residencia de ancianos, leyendo o meu proxecto, non sei se é que me está tratando de tonto. No, bueno, vamos a ver. Vamos a ver. Eu pensei que iba a decir unha razón. Retiro ya a palabra. Vamos a ver. Retiro ya a palabra. Sei perfectamente ler o proxecto. Creo que non me vai enseñar usted a ler un proxecto. Pero mira, digo máis. Podo dicir de memoria o proxecto do 2017 que vai na residencia de ancianos, que seguramente que vosotros non sabedes, e de feito ainda non está feito. Vamos a ver, o proxecto está feito. Non, está feito, sí, pero agora non está feito. Intentemos ser constructivos, intentemos ser... Xa estamos. Simplemente dixeches que un vídeo porteiro e unha malla Tú metálica. acabas de ler o proxecto. Bueno, por favor, finalizamos... Non eran dúas cousas só. Non eran dúas cousas só. Sei perfectamente ler o proxecto. Non eran dúas cousas só. Vale, ben, podemos ler o proxecto todos e está aí para ler e para mirar e para calquer persona, non nosotros solos. O proxecto está feito, ten ese problema de distancia ao camiño de atrás que se falou e se corrige, que é simplemente que o portalón non pode estar na beira do camiño, hai que retranquealo, creo que 4 metros. E xa está, xa sabemos. Vale, bueno, pero xa está, Manuel. Volvas outra vez, o que é o camiño, que non dá o portalón, que va a despintar, xa sabes. Vale, pero de acordo, Manuel, pero tranquilo, hombre. Vamos a ver. Tranquilos todos. A suerte que todos están tranquilos. Vale, pues trátase de eso, vale. Bien, que temos que estar sempre tranquilos. Vamos a ver. En la vida. Vamos a ver. Isabel, mira. Para acabar de concluir este tema, pasamos a votación e vouche dicir que terminamos o noso pasado en todas as parroquias, falamos con todas as
personas, e estuvemos, eu creo que ainda estabas ti tamén, que a Asociación de Veciños de Couzadeiro varias veces, Loiva tamén estivemos, e tomamos nota de todo. Por favor, que eu escoitei caladinhos. E dixen que era para terminar, vamos a terminar logo ao final, te de rogos, preguntas, te de todo. Despois. Entonces, falase con todo o mundo, tomouse nota das necesidades de todas as parroquias e seguiremos en contacto con todos os vecinos. Sabe que non, señor Penaval, sabe que non. Bueno, pois eu digolle que sí, as notas están tomadas aí. Non me deixa dicir unha cousa só. Deixolle dicir unha cousa. Mire, pois, con respecto das parroquias, é que eu traigo aquí apuntado que me mandaron dicirlle en algunha parroquia, mandarme dicirlle que foi verdade. Pero pode deixar para rogos e preguntas, que é o momento de... Ahora mismo acabo de dicir. Dixéronos que fóramos ca libreta polas parroquias, donde guardáramos a libreta que lle transmitira esa pregunta. Donde guardou a libreta con que apuntou nas parroquias? Estánse facendo cousas de anotado de esas reunións que pois a xente que fomos tamén o ten anotado a 9. Vale, moi ben. Este non me apuntaba para vos e preguntas, pero bueno, deixámoslo onde está. Pasamos logo, vamos pasar á votación deste punto. Postes a demasiados sitios. Votamos o punto este número 4. E logo votos a favor, votos en contra, abstencións. Logo, queda aprobado o Postplus 2018 e moitas gracias a todos. Despois temos o seguinte punto que temos é unha moción de urxencia. Non sei se tedes, pero vosotros tedes alguna moción de urxencia? Non. Bueno, hai unha moción que debe estar incluída en esta orden do día por un tema administrativo, non político, nin iso, un tema administrativo que os errores que a veces non se inclúe unha parte dentro da parte resolutiva. Entón, ao non incluílo dentro da parte resolutiva, ten que ir como un punto, hai que votar a urxencia e meterlo como moción de urxencia. Este punto trátase de incluir, de nomear como representante do Concello de Ortigueira no Consello Escolar a Concelleira de Cultura, de Educación e Cultura, Vanessa Trevimpita. É un punto que o podemos deixar sobre a mesa e eu puntualmente poido delegar esta competencia nela, ou podemos solucionarlo agora, metelo, aprobar a urxencia, metelo como moción de urxencia e facelo. Simplemente a mí pediuseme disculpa no seu momento por parte do personal administrativo de que fora un error. Eu, por suposto que os disculpo, e vosotros como corporación, cada un ten que facer o que sea. Nosotros non é un tema no que teñamos que entrar. Logo, votamos a urxencia da inclusión no punto, votos a favor da urxencia, votos en contra da urxencia, abstencións, 4. Ben, logo, vou ler eu, nomear representante do Concello de Ortigueira no Consello Escolar de todos os centros públicos de ensinanza radicados neste municipio, o abeiro do exposto no artigo número 126 da Lei Orgánica 2/2006 de Educación a Concelleira Vanessa Trevimpita. E segundo, expedir certificado do presente acordo para a súa remisión aos centros públicos de enseñanza radicados neste termo municipal. No obstante, o Concello acordará o que estime pertinente. Ángel, tes algún comentario? Non. Manuel? Ana? Isabel? Mire, xa que estamos en Navidad. Sí. Despois, di que me meto con usted, que son malísimo. Vamos a ver, na comisión informativa iba ao punto. Usted, cando firma que é o que convoca o pleno... Pero acabo de dicir que foi un error administrativo, non o vemos. Entón, usted non viu a convocatoria dos plenos. Pero estou dicindo, foi a comisión informativa, pero non os técnicos, que non sei se me entendo ou quere facer a gracia, non? Pero estou dicindo os técnicos do ayuntamiento, os técnicos, o señor secretario, o auxiliar, me din que houve este erro. Entonces, que o podemos resolver desta forma. Eu digo que eu podía evitarlo e seguir nomeando puntualmente. Pero, sabendo que é un erro, podemos solucionar agora aquí entre todos. Eu aquí, cando estaba en oposición Isabel, vostede non estuvo, pero houve erros deste tipo, nunca nos plantexamos nada. O presidente do pleno decía que era un erro, nosotros o asumíamos. Desde logo, non, en ese momento nunca lle dixamos nada. Entendémoslo como tal. Carlos? A ver, eu creo que temos que ter unha certa seriedade e non perder o tempo con estas cousas. Vese claramente que é un erro, que é un tema que iba en comisión, que se fai a convocatoria do pleno, esquecese poñer iso, o alcalde asina porque
é algo tan obvio que non merece a pena perder o tempo con isto. Penso que hai que votar a favor, que é algo urxente, porque os centros educativos, o sea, o Concello ten que saber o que está a acontecer nos centros educativos e non lle hai que dar máis voltas a isto. Desde logo, non ten trascendencia política de ningún tipo. No, que de feito faz igual, e o que pasa é que cada vez que vai ao centro educativo, pois teño que facer, pois, digamos, con nomeamento da ESO. Desta forma, pois, xa queda fixado. E para iso non é. Ou sempre, non é por outra cousa. Vale. E, Rafa, te segunda mano. E, bueno, entón facemos a votación, votos a favor deste punto, votos en contra, abstencións. Vale, logo queda a favor do nomeamento. Ben, pasamos ao seguinte punto, que xa é dentro das actividades de control, que é dar conta das resolucións da alcaldía dictadas pola alcaldía na última sesión ordinaria. Teñen en conta dentro das resolucións? Sí. Pasamos á parte última, que son os robos. E, sí, Ángel, queres facilitar? Preguntas da pleno anterior. Ben. Entón íbamos co robo. Sí, pero queres dar contestación ás preguntas? Mire, Sí, por favor. Sí. Mire, podría falalo un pouco máis despacio, Sí. un pouco máis alto, porque senón eu non escoito. Sí, como non. Ángel, por favor, despacio e alto. Respecto a Ana, preguntaba un pouco as pistas de céntrigos e pista de Penaquente, e, bueno, pois nada, así contestaron, creo, na contestación do alcalde, e no expediente que che dixen tamén, 163/2017. Xa sei que a de Penaquente estaba Por metida, favor, preguntei cando. por favor, mantede, están próximos a ejecutarse. deixada a persona que está falando. Despois Manuel tamén tiña, bueno, preguntaba a climatización da piscina, pendentes de requerimento de documentación á empresa gañadora. Preguntou tamén Manuel señalización de Banco de Loiva, falta o decreto de adjudicación á empresa tamén que gañou a licitación. Despois, bases de contenedores, tiña que justificar unha baixa temeraria a empresa, informouse favorablemente, entón está vai a facer, non? Despois alumeado, está en fase preparatoria, eran os alumeados, preguntabas concretamente Senra, Ponte de Mera e o Valeo. Está en fase preparatoria e en xaneiro, bueno, xa se poderían licitar. Preguntabas tamén pola roupa de traballo. Espera, non, son 2015, non? Eses. Ten que terminar el. Sí. Despois, roupa de traballo, bueno, vai-se facilitar a equipación completa para todos os traballadores, que xa fai tempo que a necesitan, iso é verdade, levan anos con outras roupas e que a verdade que é moi necesaria. Estáse, bueno, rematando de preparada, co rotulado do Concello, con todo iso. A principios de ano, poño que xa empezaran con ele. Despois, bueno, deixabas que había unha pregunta sobre o obradoiro de emprego, bueno, Isabel tamén, saleu así un pouco a colación. Como ben sabedes, apostamos mellor por facer cursos de formación. Neste caso foron 2 de cociña e carretilleiro, e que a verdade que foron un éxito, o sea, os datos me remito. Nas persoas dun obradoiro, en caso de facerse, serían 9 prazas, que eran para o Concello de Ortigueira. Nos cursos foron casi 40 personas, de 24 de carretilleiro, e tivemos que facer 2 turnos, e 15 de cociña. Despois, un custo dun obradoiro serían 40.000 euros, e os cursos dos que fixemos foron 9.500. E despois, bueno, o objetivo dun obradoiro de emprego é o de crear empresas. Eu quería preguntar cantas se levan creado en Ortigueira desde que se fan estes obradoiros. E, bueno, o objetivo dos cursos é baixo demanda de diferentes colectivos cos que falamos, cos hostelería sobre todo, é que non tiñan personal cualificado para distintas épocas do ano, e isto vai permitir un acceso directo ao mercado laboral. Digamos que un obradoiro é pan para hoxe e fan para mañá, o que está ocurrindo con eso. Señor Quirón, por favor. Eso es escandaloso. Por favor. ¿Cómo puede decir eso y quedarse tan tranquilo? Por favor, señor Quirón, por favor, manteña silencio. Sí, perdona, hombre, perdona. La gente en paro que te está oyendo. Por favor, señor Quirón, por favor, dígolle que manteña orden, que manteña educación, por favor. Perdona. O Centro Social de San Adrián, bueno, estáse tramitando o debate de adjudicación. Despois Isabel preguntaba non forma parte ningún pai do Consello Escolar. Unha pregunta un pouco... Son, falando que a dirección, temos 4 representantes de pais, un de AMPA, 3 profesores, un do Concello e máis o equipo directivo. Depois preguntaba pola silla anfibia, que por que non se deixaba a outros... Señor Arrego, manteña silencio, por favor. A silla anfibia, por que non se deixaba aos outros concellos? Pois porque se está usando aquí, claro. Evidentemente no mes de agosto usou. Pero eso non é así. Por favor, manteña silencio. E de xente utilizouse na playa da Concha les pasando. Pero que non utiliza?
Por favor, señor Girón, usted vai a ter o seu turno de palabra. Entonces, espere, por favor. Digamos en vivo e en directo. De acuerdo, pero para aclarar a cuestión. espere o seu turno de palabra, no seu turno de palabra pode falar, agora non. Agora tengo un turno de palabra, sí, señor. Señor alcalde, non interrumpimos nada, estamos hablando de un Señor tema. Girón, volvemos Queremos saber quién lo utilizó. La solicitó una madre para su hija. Bueno, pues ya está, mira que fácil. Bueno, pero non podemos decir el nombre. Es que es así. Continúa, por favor. Despois, o seguro de RC, preguntaba Isabel, por que se pasou de 3.612 euros a 3.868 euros. Bueno, porque se melloraron as condicións da póliza, aumentouse a prima de 2 millóns de euros a 5 millóns de euros. Por a diferencia, vamos, está claro que hai que facer. Preguntou tamén por un conxelador. Pois vai ir para o colexio, vai para o colexio. Despois, unha campana decorativa, unha pregunta tamén importante, pois que imos ao Centro Social de Loiva e puxose, e vai se poñer eso, puxose eso. Despois preguntaba as toneladas de basura no verano, foron 790. Despois o convenio das Promor, que xa está firmado. Despois, regulación do control horario. Pois, bueno, na reunión do 12 de decembro que tivemos con os traballadores, acordouse establecer o control horario, acordo unánime, todo hai que dicilo, sexa que se poñerá en marcha, pois nada, empezando o ano, intentaremos xa levar todo a cabo, porque xa les digo, estamos todos de acordo, traballadores e parte da Concellería. Despois, a ordenanza de inmobles en desuso, preguntaba. Está redactada para as persoas que queren comenzar unha actividade económica a facer como un pequeno viveiro de empresas, estamos dándolle forma xurídica. Despois, preguntaba a Carlos a expropiación da rectoral. Bueno, pois estamos esperando a ter tesoureira para iniciar a vía executiva, o sea, dar dúas formas, ou ben embargo das contas, ou ben quedarnos co inmoble. Rafa preguntou, bueno, polo tema do Río Mera. O Río Mera, bueno, falouse ca Asociación de Veciños do Río Mera, cos veciños. Bueno, vais a encargar un proxecto complexo, pero, bueno, vais a facer co plan de medio ambiente. E Fondo de Compensación Ambiental. Fondo de Compensación Ambiental, perdón. Vamos a ver, aclaro este tema. Amigos do Río Mera, bueno, tú estes unha reunión outro día, non? Entonces, non sei se chegou... Sí, chegou, meteron por registro un escrito, ben. Entonces, o compromiso noso, pois será levado a pleno, incorporación e todo o tema, pois asignaron a cantidad dun fondo de compensación ambiental dun dos anos a esa zona, todo o Río Mera, non? Cal é o tema? O fondo de compensación ambiental suele salir pois finales de diciembre, aproximadamente, principios de xaneiro. O ano pasado, pois presentamos os proxectos, creo que era o 14 de febreiro, foi a data, non? A nosa vontade é esa, e se non é este ano, pois será po seguinte, pero a vontade deste goberno, e espero que vosa tamén, que sea que ese fondo de compensación ambiental sea para esa obra. Agora, vaise a encargar o proxecto, vamos a ter unha reunión con amigos de Río Mera, e tamén co proxectista que visita a zona e todo eso, que fai o proxecto que a maior celeridade posible, solicitan os permisos sectoriales a Aguas de Galicia, necesitan exposición ao público, e a partir de aí, pois, bueno, a dúda que teño, que demos chegada a tempo para presentalo ao Fondo de Compensación Ambiental deste ano. Eles mesmos, bueno, meteron o martes por registro estas propostas que queren, nosotros vémoslo ben, despois o proxectista tamén vai ver pois, as súas cousas, e bueno, pois, se vosotros o vedes ben, e por parte de amigos do Río Mera, esas actuacións que se fan son coherentes, pois adiante. Nosotros encantados de invertir un fondo de compensación ambiental de un ano en esa zona, non? Pero, bueno, a ver se damos chegada a tempo con todo, porque, claro, as peticións están aí, o proxecto, e o que me preocupa, pois, é Aguas de Galicia necesita o seu tempo para a súa autorización e publicación no boletín. Queres comentar algo de Ríos de Río Mera? Unha cousiña, simplemente, que xa teñen máis ou menos o proxecto un poquinho encamiñado. Vamos a facer a visita de campo martes, primeiro co Concello, onde vos acompañaré e tal, para que teñan a parte de visita de campo, e logo, se podemos, facer unha visita coa asociación. Unha vez que a xente da empresa xa sepa un poquinho que a parte técnica e logo a parte... Non hai problema que hacer sobra. Sí. Non, as peticións son extensas, pero bueno. Eu creo que os técnicos tamén teñen que falar con vosotros para que se aclare cal é a
a mellor actuación que podemos facer no río sin estropear nada, conservando, non? Ben, vamos a ver. Como Ángel está, non? Sí. Todo listo, sí. Ben, logo, Manuel, algún robo? Sí. Robos. E teño un. E vai de aglomerados en que. Xa que tanto lle gustan, vou facer un ruego para que yo transmita, xa que usted é diputado provincial e tanto está alardeando de que conseguiu, pois que siga conseguindo, que é o seu traballo. As pistas da Diputación que pasan polo Concello de Ortigueira, polo menos, a ver se consigue que empecen a aglomerarlas en canto. En vez de asfaltar ano tras ano, veña e dalle nos mesmos sitios, por que non lles propón o seu amigo Valentín Formoso que empece a aglomerar polo menos nas do Concello de Ortigueira? Ese é o meu ruego. Ben, será proposto. E depois teño outra cosa, que non é un ruego, pero para que diga que... Dentro dos robos, estamos... Sí, isto vale con ruego. Pois eu puedo. Vostede dixo que non houbera ninguna petición, non sei se acorda cando nunha comisión informativa que nos deu esta lista. Non, ninguna petición de Ana. De Ana. Eu sei que houve peticións de Isabel, Pois eu tamén lle pero non me dou conta de que houbera ninguna petición. O mellor non estou... Pois mira, non sei se sabe o papel que tiña vostede. O que pasa que a petición foi do señor Girón. A petición que fixo foi a depuradora pequena despasante, non sei se se acorda. Pero eu acordome perfectamente porque apuntou na vostede. E non sei se se acorda que despois eu pedinlle esa folla para quitar unha fotocopia. E aquí está a petición do señor Girón pedinlle a depuradora de... O que non sei que quere dicir con eso. Que houve peticións. Que houve peticións. Si, houve máis peticións. E Isabel tamén falou das pistas que ela fixera peticións ao goberno. Pero sí que houve máis peticións. E a depuradora despasante, a pequena están traballando estes días a ver o que hai que facer, claro. Pero non, Manuel, non daba tempo a incluíra no post deste ano. Claro que hai peticións. Pois por eso mismo. Que fixera a maniobra esta de fotocopiar unha folla que eu tiña escrita. Non, deulle permiso usted, además... Pero deulle permiso, e volvo a dar, pero bueno, non para... Non, deulle permiso usted para facer a fotocopia. É unha maniobra, digamos. Sí, unha maniobra. Ana, Mando a hacerlo usted. Que sí. A fotocopia la mandó a hacer usted. No, video eu... No, dijo usted. Mandó a alguien y dijo, hagamos unas fotocopias ahí, ¿eh? Pero bueno, yo estaba presente. Sí. A mí me da igual, ¿eh? A mí tamén. Estábamos todos. A ver se podemos ter un pouco de nivel, por favor. Sí, no mienta. El señor Girón. Sí. Ruéganme algúns veciños que viñeron ver a Borja Quiza se pode encender as luces da plaza para que a xente non veía as escaleiras para baixar. Era unha avería. No, por favor. Mire, eu paso o que me dixeron, que eu non vi. O sea, nada. Pero está claro, pero era unha avería dun tráforo, non sei como se chama. Vale, pois os veciños agora oenlle que había unha avería. Eu transmitolle o que os veciños me dixeron. E podelle dicir tamén a señorita Trevín que, por favor... Unha avería que durou, non sei, 2 horas. Que No, se arreglou en cuanto se pudo. No, durou máis. Usted lo sabe, eso no es cierto, corríjalo. Si no, aí van. Pero vale. A ver, por favor, vamos a ver. Usted sabe. Rafa, luego vas a tener punto no. Por favor. Pero ya son las 2 horas. Vale. Pero se la aclaro usted, ya está. Sí, ya se la aclaro yo. Esas averías existen. A ver, existen. Ana, continúa. Rafa, por favor. A ver, eso creo que non fixen mal en transmitir un ruego. Simplemente dille que houve unha avería e eu transmito aos veciños que houve unha avería. A ver, outro ruego que lle facería xa de Diputación, xa que pideu para a pista de Loiva, eu vou pedir para a miña parroquia. Además das depuradoras, porque o da depuradora despasante iba a estar listo antes de acabarse o ano e non vai estar listo porque quedou desierto, non sei por qué, porque son un pouco corta e non entendo, ou será que non está ben feito, pero bueno, ruego que esteña listo antes do brao. Eu pediría a usted que pedira por unha acera desde o porto á aldea, por unha, polo menos, que o pida en Diputación a ver se o consigue. Eses son os ruegos. Vale.
é unha das zonas, parte de San Claudio, Couzadoiro, esa é unha zona que queremos fazer, que xa o falamos moitas veces. Sí, claro que o falamos, por iso yo pido. Vale, e aparte sabemos que é un tema necesario comunicar o que é o núcleo co cementerio a través dese sendeiro. Mas co centro médico. Exactamente, xa o falamos e a nosa intención é que sí que o queremos facer. Vai se propoñer a Diputación ou polo menos deixar o proxecto metido para que se Outro ruego que me fixeron os veciños é que se o Concello ou non sei exactamente, os veciños non saben, se diante do centro médico de Espasante ali un trociño que hai, se é do Concello, que o prepare e que deixe un sitio reservado para a ambulancia, que normalmente non hai maneira. De acordo. Tomamos nota dese. Vale, pero bueno, non se fixo porque non se puide. Carmen, por favor, manteño as formas. Sí, vale, perdón. Alguna cousa máis, Ana? Algún rogo máis? Non. Isa? Sí. Recordará que eu no pleno anterior rogueille que me facilitara a documentación sobre os gastos e os ingresos correspondientes ás festas de Santa Marta de Ortigueira. Vostede díxome que non entendía por que non se me entregara. Recordas? Trouxome hoxe. Porque todavía a data de hoxe é... E continue. Pero que se non me está atendendo. Sí, estou atendendo. De que iso de falar non sei para que. Quero dicir que a presentei o 28 de agosto, reiterei no 27 e agora teño que volver a reiterar porque non... Non é necesario xa lle aviso eu, xa chamo personalmente que veña a consultar o que por algún motivo será polo cambio de concelleiro pero bueno, pertenece ao Departamento de Cultura entonces ten que esa documentación, os expedientes da cultura pasarán e podeu consultar xa, pero eu solicitei no 28 de agosto xa está, eu mirarei o que pasa non hai nada que pode ver cando queira igual que a todos si, non, eu espero que teña paciencia pois eu comprometo a chamarla personalmente é igual, a mí valeme que me chame calquera funcionario volvo a recordar que pinte o aparcamento da Alameda porque agora además de non se ver as rayas agora temos números e outra cousa aproveito tamén que a ver se quitan as vallas que están no medio e medio eu non digo que as quiten que as quiten para outro sitio porque a mellor fan falta para outra instalación de outra carpa pero non no medio e medio da esplanada penso que agora que temos un concejal de obras xa con esa carteira, pois que podería vela, porque seguramente o veu. E outro ruego, o lunes pola mañá, cando eu fui traballar, como a todos os días, era penoso ver como estaba ese aparcamiento de vasos, plásticos, basura, todo. O supoño, eso é no único sitio, no único concello que pasa. Porque eu, non. En Viveiro no Resurrection ten que haber bastante máis xente, estaba moito máis limpio que estaba aquí con ese acto que se fixo. Ese é un ruego, o sea, que esteñan máis pendientes de todos os actos que se fan. Sigue sen darlle, ruego de que lle día unha solución aos contenedores subterráneos, xa penso que é a terceira vez, e vou non seguir repetindo hasta que vostede pois faiga algún tipo de actuación. Este novo. Teño varias queixas de veciños que se queixan de que meten por registro que se lle limpen as fincas de particulares colindantes e non fan ningún tipo de actuación. Como? Sí, pero fana, digamos, non igual para todo o mundo, que tamén se me queixaron. Entonces, non estou dicindo que sea o caso, porque a xente tamén igual me están dicindo unha cousa que non é. Só lle pido que trate de igual xeito a todos os veciños. Tratase todo o mundo igual. Bueno, estou yo rogando que os trate, non estou dicindo, tamén estou dicindo que ao mellor a min dame unha información errónea, por iso eu estou transmitindo eu a vostede. Cando estaba no goberno, seguro que nunca me veu un trato diferencial dos veciños para... Pero que o vía pouco.
Despois, mire, vou facer un ruego a ver que lle parece, é unha suxerencia, para que diga que eu son malísima. Mire, xa que a carpa que se está deteriorando, que lle parece se a coloca no punto limpio ou en algún sitio e despois pon a barredora e a pala mixta debaixo para resguardala da intemperie, porque hai moita maquinaria e os tractores. É unha pregunta, eu non son técnica nisto, pero... A barredora non pode estar na capa, a barredora ten que estar ou aquí nas naves do puerto para barrer a ortigueira, ou cando a trasladen a espasante vamos a buscar un sitio onde guardala en espasante, porque vai estar 2 días en espasante. Eu digo a barredora, pero hai os tractores, están as mixtas, as dúas mixtas, están maquinaria. Vou deixar o ruego para o final, este que teño nesta página. Ruego que actualice a página web, que todavía está. Varios veciños de Cancelo de Cuíña dime que xa non se me dá mal a señalización que existía, que moitos repartidores e moita xente que lles leva paquetes ou que teñen bastante dificultades á hora de facer esa entrega. Despois, teño outro rogo de varias asociacións de veciñais que se queixan de que existe unha mala comunicación entre o Concello e esas asociacións á hora de realizar os cursos que se fan nas parroquias. É dicir, que hai directivas de asociacións que non se enteran de cando se vai empezar os cursos, as actividades, e que a directiva normalmente é encargada de abrir os centros sociales nalgúns casos. Entonces, rógolle que establezca máis comunicación con elas. Propóñeme en Loiva, debido á afluencia de moita xente, agora, isto xa é unha cousa de civismo, pero hai varios pescadores que sufriron a xente, é só que coloquen uns carteles de prohibido tirar objetos, porque lles dá por tirar pedras. E, bueno, varios pescadores un pouco máis sufren algún tipo de disgusto. Despois, teño outro ruego, que non sei se debido á cicloxénesis de Ana, o estado dos paneles solares da piscina, que están todos rotos, non sei se habría algún tipo... Bueno, que non sei se habría algún tipo de mecanismo ou nun seguro ou en algo para que, debido a que superou os kilómetros por hora ao vento, pois igual pode entrar no consorcio de compensación, así non lle costaría nada ao Concello. Está dicindo o Concello de Deportes que foi por vandalismo para iso. Vale. Que, bueno, que creemos hombre, é raro que o vento rompa iso. Bueno, eu non sei o que era. Non sei se no goberno anterior pasou eso. Tiraron unhas pedras. Pero quero dicir que igual no seguro que hai, ou se a instalación ten algún tipo de seguro, que se lle pode... Mira, comprobaremos eso, miraremos eso. Bueno. E dígolle agora, pero xa é o último ruego, é que vostede é o moderador do pleno. Sempre nos está chamando a atención porque nos ve, pois non sei, como unhos rivales ou como algo. Bueno, non, agora é o meu momento. Venos como rivales ou como algo, pero se nosotros é a segunda vez que sufrimos desprecio por parte de ex-compañeiros nosos. E esa segunda vez, a señora Trevín, eu só quero que teña o mismo trato a hora de moderar cos seus concelleiros e con nosotros. Só lle pido iso. O trato para todos igual. Si se fixa, eu manteño orden con todo o mundo igual. Creo que quedou bastante reflexado na outra intervención. Creo que non. No seu momento se mantén o orden. E eu agradecemos que o manteñamos non por nosotros, que nosotros ben nos vamos a entender. Non hai ningún problema, sea aquí ou sea nunha reunión de portavoces con vosotros e tal. É pola xente que nos está escoitando desde as súas casas, polos veciños e polo público que temos aquí. Polo tanto. É unha institución que foi sempre seria e ten que seguir sendo seria. Carlos. Eu primeiro rogo que conste un agradecemento ao persoal e tamén a vosotros
porque no pleno pasado pedín que as actas, a ver se podían facer, as actas non, as convocatorias da sesión se fixeran en galego, vexo que se mirou o asunto. Como non estamos para tirar flores no tema da lingua, pois non podemos perder máis espazo. Por lo tanto, que conste en acta o meu agradecemento. Como temos coñecemento, xa vimos por aí a máquina barredora, unha das virtudes que lle escoitei na prensa é que pode eliminar as ervas das beirarrúas. Entón, a ver se aproveitamos esa función para, vou dicir, eliminar o glisofato, que foi unha petición que xa fixera nun pleno anterior. Iba a preguntar sobre a depuradora despasante, pero nada, seguir metendo presa, como xa non son o primeiro en intervir, suscribir o que dixeron os anteriores. Falouse das obras que hai que facer na contorna do río Mera, ojalá vayan a bon término, pero o meu rogo é tamén que se mire, supoño que irá incluído dentro desas obras, o tema da propia instalación da illa de Mera, porque penso que necesita un mantemento, e sobre todo que cando se planifique esa mellora, pois que se lle diga tamén ás empresas concesionarias, as presentes ou as futuras, que calquera actuación que vayan facer ali, que ten que contar co visto e prace do Concello, porque se lle deixamos a cada concesionario obrar a súa maneira, ao final iso pode revertir de xeito negativo na estética da illa de Mera, que é un dos reclamos principais para iniciar ou finalizar esa ruta que se pretende habilitar. Sobre as obras realizadas en Morouzos, eu polo que vi no cartel son do 2014, non? Debe ser dun plan do 2014. Bueno, reiterar outra vez que é necesario que se planifique a varios anos o futuro de toda a contorna de Morouzos, que para min é unha das xoias do noso Concello. Aproveitando que temos un novo concelleiro de obras, pois que se mire todo o tema da pasarela hacia a lagoa, que hai certas táboas que están a apodrecer. Tamén, que xa lle comentei en privado, penso que foi pola mañá, o alumiado do campo da Torre, que hai certas luminarias vellas que a mellor, pois, aproveitando pezas de unhas e de outras, se pode deixar en bon estado, cando menos a parte o acceso, digamos, máis concurrido, que é o acceso que vai desde a igrexa. Escoitei unha pregunta antes sobre o control horario. Eu, entendo que as normas nos obrigan a respetar ese control horario, e respetando esas normas, eu pídolles a toda a corporación que pensen quizás un pouco máis en un traballo por obxectivos. É dicir, en lugar de dicir, usted ten que estar aquí de 8 a 2 ou de 8 a 3 ou as horas que sean, a ver se esta semana somos capaces de facer isto, esta outra de facer isto, sin agobiar a xente, pero que a xente tamén vexa un pouco un sentido a función que está a ter. Iso correspondelles a vostedes como directores do persoal. Vou volver a falar do tema das placas. Hoxe tamén tive unha conversa co Concelleiro de Patrimonio. Non dubido da necesidade de facer ese estudio para saber o que hai que quitar e o que hai que quitar, porque a mellor é necesario certos nomes que a mellor algún non ten coñecemento de si deben ser eliminados das rúas, pero sí que é certo que esas dúas placas que tanto levo reclamado, que non hai dúbida de que teñen unha simboloxía que non é necesario un estudio para saber que hai que eliminala, por cumprir a lei. Entón, pois, que lle den a maior celeridade. Non sei se hoxe hai uns rumores, non sei se, eu penso que se iba a reparar un tellado, non sei se se iba a sacar as placas ou reparar o tellado, pero, como xa o dixe, pois, volvero a dicir, que coa maior celeridade
pois que se eliminen esas dúas placas. Eu entendo, ainda que na rúa hai versións moi diversas, eu entendo que mellorou a organización da Escola de Música no que ten que ver coa co encadre legal desa escola, non? Agora penso que temos un reto, todos, que é mellorar a situación do profesorado para evitar eses abandonos ou eses contratos de todos os anos. Non sei se as normativas e o Estado do Concello nos permite facelo, pero penso que o profesorado da Escola de Música ten que ter un estatus debidamente recoñecido para evitar ter que sempre casi que andar detrás deles. Entón, pois, penso que esta xente non se ten retribuídas os períodos vacacionais, pois, se é posible legalmente, a medida que a situación do Concello económica mellore, pois é a parte que penso que lle falta á Escola de Música, un maior recoñecemento do profesorado. E por último, no tema de Aspromor, teño coñecemento informal de que hai algunha boa noticia no sentido de que obtiveron algún tipo de carga de traballo para poder sacar adiante a asociación. Este é un rogo que é moi ambicioso, non? Vostede que é acusado en algunha ocasión de viaxar, que aproveite os seus viaxes polas alturas. É un reto que, se vostede o consigue, pois penso que todos seremos quen de darlle un aplauso. É un reto moi complicado, non? Que é o reto de dar algún paso que nos poida dar luz para abrir a residencia. Eu son partidario, penso que todos, o que pasa que despois chegan as eleccións e nadie se acorda. Co que custou a Cidade da Cultura, penso que podía haber aberta unha residencia para persoas con necesidades especiais en cada concello de Galicia. Eso sí que sería traballar pola cultura xeral do noso país. Entón, pois, é un reto que lle poño, seguramente un dos máis ambiciosos que se lle pode poñer, pero vostede que viaxe, que vai ás cidades, que está na Diputación, que ten contacto coa xente da Xunta ou con calquer tipo de persoa con influencias, porque para isto son necesarias influencias, pois a ver se somos quen de abrir esa residencia. Nada máis. Ben, gracias, Carlos. Rafa, Oni. Vamos a ver, non sei se é ruego, penso que non é ruego nin pregunta o que quero dicir. Aquí falouse, veuseme a memoria eso, aquí falouse de proxectos que había de nós. Recientemente fixos unha intervención no Castelo do Casón que a Concellería de Patrimonio tuvo a ben aproveitar. Bueno, hai que repartir cando hai que repartir, cando hai que falar, o sea, vacilar unha persona ocupacional. Eu felicito-te porque aproveitaxe ese proxecto. Dicío antes o alcalde, os proxectos non son de naide, están aí, ojalá houbera moitos cartos para aproveitar. É un rego que quería facer con respecto ao que falou Isabel. Eu creo que se complicaría os temas a vida como presidente desta corporación se deixara, respetando os turnos, falar a todos os concelleiros. Eu creo que sería bom, porque negarlle a palabra á xente penso que non é moi democrático. O meu carácter é que todo o mundo fale, a minha forma de ser é ese, que seamos constructivos, pero gústame que haxa, pois eso, que haxa unha educación, que haxa un orden, que os veciños nos vexan personas responsables, que todos estamos defendendo os veciños, por suposto, eu en primeiro, pero se chega un momento e o vosso compromiso é que sabemos respetar este orden, esta educación, este sentido de este nivel político alto e que nos respetamos uns a outros e facemos todo en parte constructiva, eu non teño ningún problema, non co tú, eu falo con todo o mundo, pero gustaríame alcanzar eso, alcanzar ese nivel de respeto, non respeto a mí, respeto á institución e respeto aos nosos veciños que somos que nos están oindo. E claro que dá gusto iros a todos, a min gusta iros a todos, pero sempre desde ese punto de vista, quitando a retranca como se fai en outros sitios. Eu vexo os plenos en Diputación, estou no pleno en Diputación, en outros ayuntamentos vense ben, e hai un respeto entre todos.
ao mellor salimos fora e falámonos mellor do que nos falamos aquí. Non pode ser. Queremos que haxa eso. Eu escoito vos a todos e se sodes capaces de levar este tipo de diálogo, eu encantado. Eu entendo que o goberno, entendo que a oposición, formei parte dela. A oposición ten a súa función, fiscalización, control, e non me pode dar a razón en todo. Ten que presionar para que as cousas se fallen cada vez mellor e máis, cousas que non nos damos conta, facelas. E eu non teño ningún problema en dicir do que me dou conta e do que non me dou conta. E asumir os nosos errores, que son moitos. Intentamos que cada vez sea menos, pero, claro que sí, claro que temos. E os demás tuveron errores nas antigas corporacións que tú estes antes, e os que vai veñan detrás de nosotros van nos a seguir tendo. Pode estar aquí calquera de vosotros, Isabel, tú aquí, quen sea, vai a ter os seus errores todos os días. Entón, o que interesa e o que quero é que demos esa imagen ante as persoas que representamos e as que nos debemos, claro. Rafa, queres comentar unha cousa? Sí, tengo dos ruegos. Uno, señor Legarreta, como usted sabe, a pesar de los tiempo que llevamos aquí, yo no entro nunca a debate, entre otras cosas porque no tengo Facebook, y sus comentarios de Facebook sobre el Partido Popular de Ortigueira. Y ya le adelanto que tampoco lo voy a hacer, no se me asuste. Pero el otro día, según me comentan, si no me corrige, hizo usted un comentario sobre un acontecimiento que se celebró en Ortigueira y que me parece absolutamente indignante que usted tenga el colmo de decirnos cómo celebrarlo. Pues, como todos los años, últimamente, desde que tenemos al señor don cura párroco, don Javier, se pone en funcionamiento el nacimiento para que, fundamentalmente, los niños de Ortigueira lo vayan a ver, y yo cuando era niño lo iba a ver, y ahora, que no soy tan niño, sigo yendo a verlo porque me gusta. Y me parece realmente, decía ya, el colmo, que usted nos diga que cuando se pone en funcionamiento ese Belén, tengamos que recordar los fusilamientos de la guerra civil. Céntrase un poquito, señor Legarreta. Rafa, es un ruego. Es un ruego. Es un ruego. Que nos deje celebrar. No os peleéis entre vosotros, hablarlo después. O pelearos después. No es pelear. Vale. Le digo al consejero del bloque que respete nuestras creencias, que nos deje celebrar los actos que consideremos oportunos, que usted no le... Y además le invito a que vaya un día. Y ya verá usted como allí ni hay odio, ni rencor, ni se quiere fusilar a nada. Vaya usted un día, le ruego que vaya un día y verá cómo es. Y déjenos celebrar nuestras creencias en paz. Otro ruego ya al señor que no era, pero ha salido en... Eu podo contestar? No, Rafa, primeiro non procede o rogo, pero xa que se permite ese rogo... Pero, a ver, no, hablarlo después. Estas cosas hablarlas después. Rafa, pídeme el ruego que... Sí, es un ruego que ha salido en el debate y que me parece también... yo creo que el señor Lozano, yo creo que la ignorancia es muy atrevida. Y usted ignora lo que es un obradoiro de empleo. Le ruego que antes de contestar se informe de lo que es. Porque comparar un obradoiro de empleo con un cursillo, que está muy bien, que se pueden hacer, es realmente no saber de lo que se habla. No lo sabe. Bueno, usted le ruego que se informe antes de contestar. Y le ruego que también que se preocupe, porque no eran 9 puestos de trabajo, eran 25 puestos de trabajo. De Ortigueira. Señor Lozano, he dicho algo que no sea cierto. Señor Lozano, he dicho algo que no sea cierto. Estoy diciendo 25 puestos de trabajo durante 9 meses, cobrando un salario. Y sobre... Sí, 9 plazas de Ortigueira. 9 plazas de pero Ortigueira. Es correcto, son 9 plazas de Ortigueira. No, pero estoy diciendo no yo... No intente engañar. 9 plazas de Ortigueira. ¿Sí o no? Sí, son 9 plazas de Ortigueira. ¿Sí o no? Son 25 puestos de trabajo, ¿sí o no? ¿Cuántos eran orteganos? 25 puestos de trabajo. ¿Cuántos eran orteganos? Pero señor, ya está. Señor Lozano, se lo explico. ¿Cuántos eran orteganos? ¿Cuántos eran orteganos? 9 o 25. Lo resumo yo. Son 9 personas de Ortigueira, nada más, Rafa. ¿Me das hora terminar? Los papeles también. Porque usted ya ve las interrupciones, ¿eh? Pero bueno, yo no digo nada, yo lo dejo que me interrumpa. El ruego es un ruego, no es un... Pero voy a terminarlo. Vale. ¿Termina el ruego? Sí, le ruego que reste que de 25 a 9 esas personas iban a venir a desarrollar su formación en Ortigueira. Puede que luego encontrasen un puesto de trabajo en Ortigueira y que luego se quedasen a vivir en Ortigueira. Bueno, ¿sí o no? Yo primero tengo que mirar de los míos.
y vosotros también. Pero, ¿cómo de los suyos? Puedo contestar. Es que contésteme lo que quiera, pero... Bueno, el 9 de Ortigueira con los obradoiros, 40 con los cursos, quedaron. Casi 40. Pero, señor Lozano, fíjese bien. Usted... Y que van a encontrar trabajo en Ortigueira, posiblemente, que lo están reclamando los hosteleros. Ya están todos haciendo sus hostelería, están en las prácticas. Señor Lozano. Son números. Era un obradoiro de empleo. Bueno, os voy a cortar el ruego, Hombre, no es... A ver, perdón, es que yo soy un tema... Pues se lo voy a hacer como pregunta después, es que vale, usted... Pues hágalo como pregunta. Pues luego, como pregunta, pues ya me dirá usted qué manera de llevar el empleo. Un ruego es un ruego, sí. Pero es que igual que, le estoy aclarando... igual que usted, señor alcalde, le estoy aclarando a ustedes que me ha... Pero, señor Girón, un ruego es un ruego. Bueno, pues ahora, hago otro. Vale. Hago otro. Usted... haga un ruego y diga, mira, ruego esto. Y nosotros le tomamos nota y ya está. Es así, los ruegos son para eso. Luego tiene sus preguntas que también se le contestan. Pero esto es a lo que me refiero, Nino. Si somos capaces de regular este tipo de situaciones, vale. Y os incluyo ahora un ruego para usted. Incluyo a Ángel y te incluyo ahora lo mismo. Te ruego vale. A usted, señor alcalde, que ahora, cuando Marta edite el vídeo, lo vean. Bueno. Y vean ustedes que en 30 segundos de intervención, las veces que me han interrumpido usted y usted. Les ruego que lo vean, para que luego digan. Yo le digo, porque usted sabe perfectamente... No hago ningún ruego más, ya está. Mejor que yo lo que he terminado. Entonces, si hacemos eso, yo os doy el turno de palabra a todos. Pero si somos capaces de llevar ese debate, todos, no digo unos y otros, todos. Es que no me ha dejado hablar. Bueno, pero revisen usted y verá que no me ha dejado hablar. No estamos en una clase, estamos en un pleno. No sé si queréis que los plenos aquí sean así, yo no. Entonces, si tengo que cortar, pues corto. Y no me queda otro. Pero no quiero. Pero puede cortar, que estoy en el derecho. Bueno, pero los votantes tuyos, los vecinos tuyos, y todos quieren verte de otra forma, con otro talento. Eso es problema mío. Bueno. Es que al que quiere ver de otra forma, igual será los suyos a usted. Yo ahí no me meto. Yo estoy hablando de un obradoiro de empleo que no sabe lo que es. Bueno, punto. Ya está. No, es que no está. Muy bien, pues no está. Bueno, pasamos a la parte de preguntas. Manuel. Ana. Sí, quería preguntar... Tomamos nota de sí. Quería preguntarlle se no próximo post poderíamos facer a maneira de meter un aparcamiento en Ospasante, porque o necesitamos, sobre todo de Bravo, porque o que non é normal é que non teñamos onde aparcar e despois nos veñan multar. Se é con un post ou con outra maneira de facelo. Unha cesión de terreos, como sea, pero necesitamos un aparcamiento. Fixen unha pregunta da outra vez que non me contestaron, o da natalidade, porque non está posto en marcha o da natalidade. Unha pista que creo que se debe ter perfecta, que non sei se nos corresponde a nosotros, eu pregunto, é a pista que vai ao Banco de Loiba. Ten uns baches, aí pasa cantidad de xente, creo que a debemos ter perfecta. A semana pasada houve unha reunión forestal no Concello de Mañón. Eu non puiden asistir, aínda que sei que asistiron dous concelleiros de Ortigueira, e veuseme á cabeza cando pensa facer a feira forestal que iba a facer, igual que a de Tineo. E queríalle dicir unha cousa ao señor Legarreta, se me permite. Sí. Cando... Pero sempre que sea unha pregunta. Si non... No, voulle contestar a algo que dixo referente... As preguntas son as do goberno. El pode... Eu non che vou preguntar nada. Eu vouche contestar a algo que dixeche antes. Vouche contestar por internet, e a ti tamén. A mí non me igual que me contestes por internet. Mira... Pois xa non te vou ler, Rosía. Tú dixeche cando... A ver, por favor. Porque non lees, cando lees ben. A ver, isto é un debate entre grupos políticos. Pero o correcto quizás sería, en relación a este tema que comentou o señor Legarreta, pregunto o seguinte. Bueno, pois... Así. Non é unha Igual. pregunta. Bueno, a ver, entón non pode ser. Pois pregúntolle. No, Ana, non vamos preguntar. Vamos a ver, me fixo unha alusión directamente a min e eu quero contestarlle, porque non me deixo contestar. Ana, non vamos a tomar eu non lle vou faltar ao respeto. Bueno, a ver, Isabel, se vamos a ver. No, eu quero lle contestar ao señor Legarreta. Pero como non? Se a usted deixoulle contestarme a mí. Eu vou ser... No, xa está, no. Eu cando ofrecín algo nunha lista electoral, pensaba cumprilo.
De feito, preguntei a algún dos meus compañeiros e ao señor alcalde dunha pregunta, dun ofrecimiento que vai aquí, se seríamos capaces de cumplir. Creo que se acordan que preguntei, ahora a pregunta vai para vostede, que preguntei se seríamos capaces do copago farmacéutico. Dixen que iso daba moitos votos, pero estades seguros que podemos cumplir co copago farmacéutico? Acórdase da pregunta? Se se acorda da pregunta, sabe cal foi a súa resposta. A súa resposta é máis a do compañeiro que está aquí na sala. A ver se sabe a quen me dirigí, porque había máis compañeiros presentes. Non estou inventando. Cando eu iba nesta lista, non é tan grande o programa electoral, non pensaba ao mellor que o cumplíramos ao 100%, pero si ao 90%. Si o pensaba, por iso estaba aquí. Por iso ao mellor non vai para a política. Creo que se poden facer as cousas de outra maneira e por iso iba nesta lista. E ao mellor por iso xa non estou nese equipo, porque vexo que non se vai facer nin o 50%. Pero cando o ofrecín o que eu ofrecíno pensando que o podía cumplir. Vais a facer ese 90%, quédate tranquila. Pois a ver se é verdad, ojalá faiga ese 90%. Alegraríame moito que fixera o 90% do que prometeu. Estás tranquila. Pero fixenlle unha pregunta, xa estou tranquila. Bueno, xa co señor portavoz, o señor Lozano, me contestou algunha pregunta con cierta sorna, eu non lle vou seguir o xogo. Vamos ao que temos que ir. Vamos a ver, cando pensa modificar o Consello Escolar? Non me contestou en toda a pregunta, porque eu dixenlle a señora María José Pérez, que xa non forma parte, e non me la contestou. Pareceme moi ben que se subira o RC do seguro por ese importe, duplicando casi o valor da prima. Dime que o congelador Zanussi, que non é importante, pero ahora non teño, pero eran uns cartos, dime que vai para o colexio, pero que eu isto preguntei en setiembre. Vai, está, non está? Mira, contesto rápido, porque si non eso. No colegio nos piden que sobra comida todos os días do comedor. A veces máis, a veces menos, que é difícil atarear a cantidad de comida que se lle dá aos nenos, non? E que, bueno, que esta comida, pois que unha parte dela, pois que non teña máis remedio que tirala, que desbotala. E que é unha pena que as situacións que temos no Concello distintas, que de vida de moita xente que non aproveita a nosa comida. Outro día sobraron 2 empanadas, outro día sobra outra cousa. Entonces, a idea é, podendo ser, e co respaldo de servicios sociales e todo ese tema, se nosotros podemos dar salida a toda esa comida. Para iso, temos que ter aí un congelador, se podemos, ou como mínimo un frigorífico, para ter esa comida aparte da outra. E que despois que alguén co complexo de todo isto que puidera coller esa comida e levala ao sitio onde se necesita. É eso, non é outra cousa. Sí, pero a ver, pero se iso foi no mes de setembro. Mire, iso foi no mes... Iso foi no mes de setembro, xa empezaran as clases. Eu preguntei, o mismo que me está dicindo agora, tamén me puido decir en setembro, que non tiña... Sí, continúa. É que non me gusta nada falar para cando non me están atendendo. A verdade é o que quero que lle diga, será un defecto meu. Quero dicir que iso, que é unha cousa que xa dixen no mes de setembro e non se me contestou. Entón eu reiteraba, eu non sei se o congelador podía ir, eu que sepa onde estaba o congelador. Eu preguntaba por iso, como xa non lle vou dicir ahora nada da campana extractora, ou Omega. Eu preguntei como estaba a situación do dragado despasante e non me lo contestaron. Non me contestou tampouco como estaban os trámites para redactar o prego das condicións do taxi de minusválido. Recórdolle que xa hai máis de un ano, casi fai 15 meses, de que aprobámolo aquí en pleno, en setembro de 2016. Parece ser que se puñeron as pilas co da control horario, porque esperaron desde que se formularon as preguntas a ter a reunión de fin de ano ca patronal. Non coincide. A reunión entre a patronal e os traballadores podese facer en calquer momento. Vale. Preguntei tamén se melloraran as relacións cos traballadores, que tamén non se me contestou.
vexo que me siguen dando largas ca ordenanza en desuso dos inmobles. Estaba redactada, agora están dando a forma xurídica, despois non van encontrar o papel axeitado, vamos, pareceme que son bastante disculpas. Preguntei se estaban a facer algún trámite de reclamación nas empresas que estaban en concurso de acreedoras, aquelas empresas adxudicatarias, para realizar o Plan Xeral de Ordenación. Non se me contestou. Non se me contestou tampouco nada do Con Center. E pregunteino. Non se me contestou que decisión o levou vostede a tomar, a que criterio tomou vostede na prórroga do axente de empleo, polo que Ortigueira desembolsa 6.420 euros, a Xunta 25.683, e ese técnico de empleo que está no Concello de Ortigueira presta os seus servicios tanto no Concello de Cerdido como de Mañón. E entonces enlazo isto co obradoiro de empleo. É dicir, usted non está disposto a desembolsar unha cantidade de diñeiro para que veña xente a formarse aquí, pero está disposto a pagarlle a Cerdido e a Mañón o técnico de empleo. Moi bien, señor alcalde. Quero dicir que me sigue sin contestar por que escolleu ese criterio. Quero facerlle unha pregunta. Cantos dos que fixeron o curso de carretilleros e de agora de cociña están actualmente en situación de empleo? Pregunto, o obradoiro, vostede sabe que tamén hai unha gran demanda de profesionales por servicios sociales, un tema moi importante neste Concello, e falta moito personal cualificado para atender esas demandas. Nos obradoiros de empleo, que normalmente os de servicios sociales teñen grande demanda, carecen de personal. Entonces, creo que ese obradoiro sería moi importante para cubrir esas demandas. Non me preguntou tampouco, non me contestou tampouco sobre o Club Financiero de Génova, nin que actuacións están facendo, nin nada. Non me contestou tampouco as fotos que lles entreguei aos concelleiros desa actuación na pista de Forca de Sisto, non me contestou tampouco. E bueno, hoxe non tiña máis das antiguas, pero hoxe, bueno, esta é nova. Podíame informar das xestións que se realizaron hoxe na preguiza, porque as redes sociales saltaron pola instalación, non sei se son as placas, se era para un tellado, o que decía o señor Legarreta, que moi ben non sei o que era desta actuación que houve hoxe pola mañá. Considero, xa dixen, que para quitar esas placas, non quero pensar que non foi que revisaron o pleno nese momento e viron que era o día 15 e que o señor Legarreta estaba presionando con que se acababa o ano e que se había que quitar e foi unha actuación de última hora, non quero pensar. Sabe que desde que fixo a moción, que penso que foi en maio, creo recordar, en maio ou xuño, habería tempo de abrir un expediente, de xestionar e de facer as cousas como se tiñan que facer. E agora teño, como preguntas novas, teño que cando se pensa en poñer en funcionamiento a barredora, porque si que vimos para sacar a foto e salió en prensa, pero a barredora eu non volvín a ver. Claro, nas aceras de Loira, non. Por que algunhas das asociacións que teñen subvencións de adjudicación directa, unhas teñen que presentar aval bancario e outras non? Quero que no próximo pleno me diga cales son as causas xustificadas pola que vostede, acorde ben, despois non me diga que se olvide, pola que vostede non convocou o pleno e na data que corresponde según o acordo plenario do 10 de xullo do 2015, porque vostede o pleno non convocou na fecha, según o que establece no RON no artículo 19. Quero que me diga as causas justificadas porque non convocou, todos esos plenos que non convocou. E quero que me explique porque hai convenios que impoñen borradores de convenio. Borradores de convenio, non entendo, é un borrador, é un convenio,
non entendo, porque hai uns que son o das Promor, Cofradía, pon así. E despois, eu quero felicitar a directiva das Promor, pero quero felicitar polo seu traballo e constancia, porque sei que o tuvo para a hora de conseguir redactar este convenio con ustedes. Más mínimo. Bien, gracias, Isabel. Nada. Rafa, perdón, Carlos. Sí, bueno, muy rápido, porque está mirado yo al final. Hoy es día 15, ¿sabes? Sí, ¿no? 15. Usted decidió unilateralmente, después de una reunión con todos los grupos políticos, que el día 31 de diciembre terminaba el servicio de recaudación. La pregunta es, ¿tienen hecho todos los trámites para que el día 1 empiece a asumir el ayuntamiento toda esa función? Siguiente pregunta. A estas alturas, 15 de diciembre, ya deberían de estar presentados los presupuestos del año 2018. No sabemos nada de ellos, no sabemos si están trabajando sobre ellos, si no, porque no me puedo creer que se vaya a pasar los 4 años, la legislatura, 2 años con unos presupuestos hechos por mí y otros 2 años unos presupuestos hechos por su ex concejala de Hacienda. Pero todo puede ser en este ayuntamiento. Por favor, sí, continúa. Sí, continúo. El pasado pleno extraordinario, un concejal, señor Cao, tomó posesión y usted se cansó de repetir, activa y por pasiva, que los plenos donde no había ningún habilitado nacional no tenían ninguna validez jurídica. ¿Qué es lo que ha cambiado, señor alcalde, para su criterio? Porque no había ningún habilitado nacional en dicho pleno. ¿Tiene validez jurídica dicha toma de posesión sin ningún habilitado nacional presente? No, le pregunto a usted, porque según usted antes no valían. Me lo estuvo diciendo 4 años, cuando había una secretaria accidental. Ahora ya vale. Vale, pues ya me contestará. Termino. No me diga que no se lo dije. Ahí están los plenos que es cierto, que está muy bien que los grabe, porque así hay gente que los revisa y tal. Que la depuradora de Espasante le iba a quedar desierta, porque le dije que estaba mal redactado el PL10. Y está mal, y sigue estando mal. Y le va a volver a quedar desierta. Siempre puede venir alguien que no encuentre ningún trabajo y a la desesperada lo haga, pero no me diga que no se lo dije hace 4 meses. Y ahora nos hemos encontrado que ustedes la sacan de licitación y le queda desierta. Y tenía una referencia más, pero ya se la haré en el siguiente pleno, a la factura famosa de Fenosa de dicha depuradora. Pero como estamos en Navidades, felices fiestas a todos y en el siguiente pleno se lo recordaré. Nada más. Bien, ya para terminar, y siguiendo con meu compromiso de que si somos capaces de manter un pleno normal, que entendendo que é a oposición e que é o gobierno, que eu estou disposto a eso, a que todos teñedes uso de palabra e todo eso, pero bueno, sempre mantendo eso. Ahora, quero decir que me agrada moito rematar con este pleno a actividade plenaria da Corporación este ano 2017. Penso que debemos felicitarnos todos por haber sido capaces de poñernos de acordo, todo polo ben de Ortigueira, aprobando un plan de actuacións por o ano 2018 que se aproxima a 2 millóns de euros. Estes 2 millóns de euros que temos agora, máis outros 2 que estamos pendientes de licitación de obras, son algo máis de 2, son máis de 4 millóns de euros, casi 5, máis a maiores todo o que pagamos do préstamo que había de 2.600.000 no Banco Sabadell, que nos vai quedar a final deste ano solamente un préstamo maior de 1.700.000 que quedará en 600.000 aproximadamente. Creo que con todo eso que levamos pagado e gracias a vosotros todos e máis ao gobierno, máis estes 2 millóns que aprobamos hoxe, máis os 2 millóns e pico que estamos pendientes de executar en obra, creo que non está nada mal, co cal debemos felicitarnos todos, non só o goberno, senón toda a corporación e todos os veciños. Con obras de investimentos acordados entre a corporación e soportados coa financiación do Plan Provincial as obras e servicios de competencia municipal Plan Único de Concellos Postplus 2018, que está a ser o balón de oxígeno dos concellos da provincia da Coruña. Investimentos destinados principalmente a atender necesidades dos nosos veciños e veciñas, como son mellorar o alumado público de 4 núcleos, Fontela de Ferreiros, o Faveiro, Taipa e o Navallo, cun investimento en alumbrados de 141.629 euros.
acondicionar edificios públicos de uso social como a residencia de anciáns para mellorar a súa calidade de vida con un investimento de 84.159 euros. Manter e rexenerar a rede viaria en pistas que afectan a 10 parroquias con un investimento de 205.208 euros. Investir 535.538 euros en mellorar a rede de saneamento, concretamente a rede de saneamento de augas residuais en Cuíña, con un investimento de 393.230 euros, e a construción de novos colectores de saneamento no lugar do Peago, con un investimento de 142.308 euros. Pero tamén con fondos destinados a cumprir co pago de gasto corriente a proveedores, 477.851 euros, reducir a débeda con entidades financieras que herdamos do anterior goberno de 2 millóns de euros, amortizando 406.818 euros no ano 2008, e todo elo que seguramente nos permitirá, como dixemos xa desde o principio, sanear o Concello con 4 anos de antelación. En definitiva, con moito esforzo, estamos sendo capaces de facer fronte ás deudas contraídas, atender as necesidades diarias do Concello e das persoas, investir en obras e servicios esenciais e cuidar do noso patrimonio e atender as familias. Por todo elo, dado que estamos no mes de decembro, quero desexar a todos os veciños e veciñas, ao personal municipal, a todos e todas os membros da corporación, un bon Nadal e un feliz ano novo. Boas tardes, saúde, sorte e moitas gracias a todos. Levantamos a sesión.